Boa tarde a todas e todos e benvidos ao Salón de Actos da Casa do Saber, que, como coñecedes, é o espazo que ten a Universidade de Santiago de Compostela no campus de Lugo, no centro da cidade, porque despois no resto do campus temos salóns de actos en todos os centros. Este edificio fíxose para ter un acercamento da universidade á cidade, pero gustaríanos máis que fuera a cidade a que se acercara á universidade, porque o campus realmente está moi preto da cidade. Ben, esta é unha nova edición do foro Proxéctate en Galego. Quero empezar agradecendo o esforzo que fan ano tras ano ás comisións de normalización lingüística dos diferentes centros do campus de Lugo, que realmente son os que fan todo o traballo de organización deste tipo de actos relativos ao foro, pero nos próximos días haberá tamén algúns actos relacionados co Día da Ciencia en Galego, todos os anos o fan, e quero agradecer tamén o esforzo que fai a Diputación Provincial de Naturaleza Económica. En nos tempos nos que estamos, pois hai que agradecer a aposta que diariamente fai por as diferentes actividades que se desenvolven no campus de Lugo. Despois farei alguna intervención máis, pero de principio ten a palabra a presidenta da Comisión de Normalización Lingüística, Marta López Alonso, que ademais é compañeira do meu departamento. Grazas, Pedro. Quero comezar agradecendo ao vicerreitorado, na figura de Pedro García Radón, a súa colaboración neste foro USC 2013 dentro do proxecto Proxéctate en Galego. Desde que estamos nestas iniciativas, sempre somos moi benvidos aquí na Casa do Saber. Para nos é un motivo de grande satisfacción. Un dos nosos da filosofía do noso proxecto é achegar a universidade e a sociedade. Entón, este edificio cumple perfectamente esas expectativas, como decía Pedro, porque está aquí na cidade, entón supón un achegamento e para nós é un simbolismo que nos interesa remarcar. Tamén quero agradecerle a Mario Outeiro a súa presentación neste acto, representando a Diputación Provincial de Lugo, sempre os apoiou nestas iniciativas en prol do galego. Xa dende que comezamos a andar daquela con achegándonos ao medio rural, estuvo sempre aí apoiándonos económicamente. A Día Cultural do domingo a temos que agradecer realmente a Diputación, que creo que é unha parte tamén moi importante desta actividade. Gracias a todos e a todas por asistir. Somos conscientes de que é unha fin de semana con moita actividade académica en todos os centros de Lugo e cultural, e, por tanto, é difícil ter un gran aforo. Creo que todos pensamos que despois do Pilar e do San Froilán era a fin de semana ideal para organizar as actividades, e creo que todos pensamos igual. Por tanto, hai unha gran oferta e agradecervos que escollerades Proxéctate en Galego e para compartir con nos este fin de semana. Para min é un orgullo, unha gran satisfacción estar hoxe aquí en representación do colectivo de Proxéctate en Galego presentándovos este foro. Como decía Pedro, este foro está representado por todas as comisións de normalización lingüística do campus. É algo inusual da nosa universidade. Dicirvos que para min é un motivo de grande satisfacción traballar con este colectivo multidisciplinar. Para min é un dos proxectos máis interesantes que me motivan na universidade xunto cos meus compañeiros. Ademais, este ano, ademais das comisións de normalización lingüística, temos tamén colaboración de persoal do Servizo de Normalización Lingüística de Xusto Rodríguez, que nos está axudando moitísimo ca parte técnica e, con todo. É un gran motor agora mesmo deste proxecto. Tamén persoal de Administración de Servicios, a Paloma Sanz, sempre aí tamén para axudarnos. Estudantes, temos a Ruth Rodríguez tamén, unha persoa tamén moi activa nesta universidade. E, nese sentido, dicirvos que todos tedes cabida, se queredes participar en Proxéctate, vos damos a benvida a participar tanto nestas actividades presenciais de foro USC,
como tamén a actividade que temos na rede, no espazo USC, que, bueno, máis tarde vos contarán as novidades que temos. Estamos tamén no Facebook, o sea que, bueno, hai que estar aí tamén para difundir este tipo de actividades. Bueno, este ano, bueno, como sempre, é a segunda edición, pero, bueno, a filosofía de Proxéctate é chegar á universidade e á sociedade en clave galega. Este ano artellamos varias sesións moi interesantes, saberedes, cun contido particularmente social. Mentre que o ano pasado traballamos máis ben con temas de emprendemento, temas científicos, este ano quizás ten máis peso a parte social. Bueno, queremos ver a lingua, vemos como a lingua pode xogar un papel esencial para proxectarse, bueno, para camiñar cara ao país que queremos, no que queremos vivir, bueno, por suposto en clave galega. Bueno, queremos gozar da nosa lingua, ese é o título da primeira sesión. Bueno, neste país hai moita xente que ten claro que os seus proxectos de lecer non teñen sentido noutra lingua fora do galego. Pode ser proxectos do tradicional ás vanguardas. Esta lingua, este país é tremendamente rico, dinámico, aberto, e podemos traballar dende a recuperación das tradicións ata traballar coas TIC e facer proxectos totalmente innovadores. Esta tarde imos poder velo. Tamén queremos colocarnos como galegas e galegos diante do espello. É un momento, creo que é un momento importante para reflexionar como nos vemos, non só como docentes, transmisores ou xestores de coñecemento, como investigadores, senón tamén como pais ou como nais ou como traballadores de diversos ámbitos. En ese sentido, pois, intentaremos ver a ver se realmente nese espello vemos prexuicios ou vemos autoestima. Bueno, teremos a oportunidade de analizarlo na sesión de mañá pola mañá. Tamén queremos debater en torno ao poder que temos como consumidores para crear un mundo, para facer país. Bueno, para loitar por unha sociedade máis xusta, solidaria, respetuosa, responsable, que coide o medio ambiente. No momento no que estamos non imos sair pensando que alguén de fora nos vai arranxar os problemas. Non somos un país subsidial, en que non lo queiran dicir dende fora, sen riqueza, sen potencial, sin ideas. Creo que non teñen que ser outros os que nos arranxen esta situación con fórmulas máxicas foráneas. Eu creo que ten que salir de nós. Como consumidores, eu creo que podemos posiblemente mudar certos hábitos para poder proxectar un mundo mellor. Mañá pola tarde, eu creo que nos van a dar moitas claves para poder facer isto. Finalmente, o domingo, queremos descubrir todo o potencial que ten o noso patrimonio. Nel temos moitas oportunidades, sin dúbida, é unha mina precisamente de ouro. Espero que camiño a San Paio de Narla iniciemos unha viaxe hacia a nosa cultura, hacia o noso patrimonio. Que poidamos descubrir a riqueza que temos da man de persoas, incluso algunha delas membros da nosa universidade que teñen proxectos fascinantes e que eu creo que nos van a deixar a todos cos ollos abertos e ca boca aberta. Espero que entre todas e todos gocemos destas horas de debate en clave galega, que nos convirtamos nuns consumidores responsables, que iniciemos unha maravillosa viaxe pola nosa cultura e polo noso patrimonio. Sen lugar a dúbidas, iso vai a facer que nos vexamos mellor diante do espello, que nos gustemos e que nos queiramos. Eu creo que gustarse e quererse é a mellor forma que podemos ter de proxectarnos en galego. E, por a miña parte nada máis. Espero que vos disfrutedes deste tema. En a continuación terá a palabra Mario Outeiro, deputado de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua, en tronca realmente de forma directa co contido deste foro. Moitas grazas, Pedro. Moitas grazas, Marta. Moi boas tardes a todos e a todas. A verdade é que despois destas palabras que nos dedicou Marta, non sei, calquera cosa non pode decir, sempre quedará mal dita, non?
Nada, vou ser tamén moi breve porque hai uns anos estaba no vosso lugar, recoñezo que desconectaba moito nestes actos de inauguración. Por lo tanto, nada, dicir que para a Deputación de Lugo, para a área de cultura, o galego está presente en todas, absolutamente todas, o 100% de todas as iniciativas que levamos a cabo. Tamén é área de normalización lingüística, como debe ser de cultura. Por lo tanto, todas estas actividades que desenvolve, neste caso, a Universidade de Santiago de Compostela, pues vemos como anelo o dedo, non? Unhas actividades nas que intentan proxectar, pois eso, intentase proxectar o galego e demostrar a sociedade que o galego en todos os ámbitos é moi útil, incluído tamén o empresarial. Entón, máis que nada, agradecer á Universidade por facer que ese artigo na que di que o galego é o idioma oficial da Universidade de Santiago de Compostela pois é verdade. De feito, estaba demostrando moitísimas actividades nas que, como decía Pedro, tamén temos colaboración, moitas delas. Este é o segundo foro no que colaboramos recentemente tamén con vocabulario, en términos forestais tamén en galego, e outras moitas iniciativas que nos quedarán tamén por camiñar. Agradecer o traballo de todas as persoas que estades nos equipos de normalización lingüística, profesores, alumnos, persoal de administración e servicios, por o vosso traballo, por organizar un foro tan interesante como este. Tamén disculparme por non poder acompañaros no foro, porque me encantaría, que a temática é preciosa, non? Penso que é moi interesante. Todas as partes de aquí ao domingo, ao mediodía, son moi interesantes. E tamén felicitaros a vos pola vosa implicación, porque estades aquí desde logo porque estades implicados e vos mollades co tema da lingua. Simplemente que disfrutedes, que aprendades moito e que disfrutedes moito da xornada do domingo. Vades ir ao Museo Fortaleza San Paio de Narla, é un dos 4 centros da Rede Museística Provincial. Lembrarvos que eses 4 puntos están abertos de par en par a que os visitedes, a que os coñezades. Abren prácticamente todos os días do ano, un horario ininterrompido casi desde a mañá a última hora, de xeito gratuito. E son eso, o Museo Fortaleza San Paio de Narla en Friol, por suposto o Museo de Lugo, que é o Museo Matriz, o Museo do Mar en San Cibrao e o Museo Pazo de Doutor en Monforte, que foi o último que entrou a formar parte da Rede Museística Provincial, que é un gran descoñecido, pero moi interesante. Nada máis que sexa do seu proxecto. Gracias, Manu. Despois destas intervencións, solamente queda decir o que decía un día, cando un non ten nada moi interesante que decir, por lo menos que sexa breve. Outro día, cando presentábamos en roda de prensa máis eu esta actividade, estamos a divagar, a primeira, a segunda, a terceira, entón, cando un ten a memoria frosa, por lo mellor releer, realmente unha actividade xa bastante consolidada, porque empezou no ano 2010, na que solamente participaba a Comisión de Normalización Lingüística da Facultade Veterinaria, que organizou unhas xornadas que chamábanse Achegándonos ao Medio Rural. O éxito de participación desas xornadas provocou que outras comisións de normalización lingüística da Escola Politécnica Superior e da Facultade de Humanidades e tamén da Escola entonces, agora Facultade de Formación do Profesorado, se sumaran á iniciativa e organizáronse outras nas que eu estive presente, que chamábanse Lingua, Muller e Dinámica Social. O ano pasado, en 2012, organizáronse outra, xa dentro do proxecto Proxectate en Galego, un foro, e as dúas primeiras deron origen a gañar un premio, o 8º premio Luisa Villalta, as iniciativas normalizadoras na modalidade de ideas para a promoción do galego. O proxecto que presentábase nese marco xa tiña o título de Proxectate en Galego e deu origen despois ás xornadas de 2012. Realmente a idea é magnífica, porque única e exclusivamente, si conseguimos que todos os centros de Campo de Lugo participen nunha mesma iniciativa,
podemos considerar a lingua de maneira transversal como é o objetivo que se pretende nestas xornadas, non ligarlas a coñecementos específicos, non ligarlas a o que podría ser lingüística ou uso nos laboratorios ou uso nas aulas, sino un uso transversal. E, por tanto, auguro que este proxecto seguirá durante moitas edicións máis e ao menos ese é o meu desexo. Nada máis, gracias por participar e espero que todos quededes contentos con estas xornadas. Gracias.
Que ahora nadie entre todos, que tampouco se pode decir Luis, con cachos. Boas tardes, vamos dar logo inicio a esta primeira táboa redonda despois desta sesión de inauguración do Profeta en Galego Foro 2013. Ben, son Francisco Candia, estou aquí a organización das jornadas representando a Comisión de Normalización Lingüística da Facultade de Formación do Profesorado. As diferentes persoas que estamos na organización deste foro iremos pasando por aquí, polas diferentes mesas, para moderar as persoas que temos de convidadas e que moi generosamente nos acompañan para transmitirnos a súa experiencia, o seu conhecimento e a súa maneira de ver a lingua naquele entorno que dominan ou no que son profesionais. Entón, nesta primeira táboa redonda, imos traballar a cuestión, ou tratar a cuestión do docente, non? Frecuentemente no noso país, pero ainda debería ser máis presente, asociamos o galego públicamente a institucións que teñen que ver co disfruto do tempo libre. Nesa consideración, para insistir nesa ligazón emocional que se produce en moitas ocasións entre galego e lecer, galego e disfrute, galego e tempo libre, quixemos traer nesta mesa redonda un repertorio de digamos, entornos nos que o galego se pon de manifesto e así temos aquí nesta mesa persoas que van a falarnos da presenza do galego na música, na escola tradicional, na educación non formal, nas novas tecnologías. E, ben, como sempre, a estrutura destas mesas redondas ao longo deste foro 2013 vai ser unha presentación inicial breve por parte dos convidados e a continuación estableceremos un debate moi informal entre o público e aquí os membros da mesa. Estamos moi próximos, así que podemos interactuar facilmente. Convino-vos, polo tanto, xa desde este primeiro momento a participar activamente nestes 3 días que temos por diante. Entón, sen máis dilación, vou pasar a presentar as persoas que me acompañan e na orde en que van a intervir. Temos, en primeiro lugar, a Ana García Liñares, aquí á miña esquerda, logo ao fondo está Paco Veiga, Xavier Seixo aquí á miña dereita e aquí ao lado de Ana está María Silva. Procedo a presentar persoa por persoa. En primeiro lugar, Ana. Ana é compañeira desde hai moito tempo, compartimos carreira aló polos anos 90 en Pedagogía en Santiago e decidiu orientar a súa carreira profesional no mundo da educación non formal. Ten unha xa longa experiencia en realización de actividades dentro do abano do concepto de educación non formal, animación sociocultural, animación juvenil, organización de campamentos, obradoiros, cursos varios, leva traballado con menores, mesmo aquí en Lugo, ten unha longa xa trayectoria, experiencia en diversas iniciativas que teñen que ver coa educación desde sempre, pero un perfil manifestamente comprometido coa lingua, a través da entidade que comparte con outras persoas, Argallando, Educación de Tempo Libre, así se chama, e fruto desa experiencia vai ser a intervención coa que nos vai agasallar a partir deste momento. Aproveito xa para agradecerlle ás 4 persoas aquí presentes a facilidade que nos deron para contar con eles nun día un tanto intempestivo e ademais de maneira moi xenerosa pola súa parte. E por suposto a vos, pola vosa atención e participación. Todos ustedes. Ana, cando queiras. Moi ben. Sí, a verdade é que o día é totalmente feito antes o
non recordo o nome, o rapaz da Diputación, Mario, decía que os que estamos aquí mollámonos polo galego e hoxe foi literal, mollámonos algúns. Bueno, a ver, contos. Eu pertenzo a unha entidade que se chama Argallán de Educación en Tempo Libre, que naceu no ano 2001 en Santiago. Éramos un grupiño de xente que nos dedicábamos así a facer traballos en educación, en decer, en cultura, en diferentes ámbitos dese tipo. E, pois nada, aquí continuamos algúns de nós. Neste momento a sede xa non está en Santiago, estamos no Val de Barcala, que son os concellos de A Baña e Negreira, que é Val de Barcala, non de A Barcala, como di moita xente, hasta está mal, hasta na Wikipedia, que pon A Barcala é pola zona de Cambre, e o Val de Barcala é a nosa comarca. Ali estamos, levamos a 12 anos, pois, facendo actividades un pouco de todo tipo, non? Sempre digo que para sobrevivir nestes ámbitos, ás veces, por iso que hai aquí moita xente xoven, que supoño que está empezando, bueno, antes dixome Fran, que moitos de vos estabades no mundo da educación tamén, eu estaba desempezando, nada, pois hai momentos nos que este ámbito pois é un pouco duro, eu que digo sempre que para sobrevivir facemos un pouco de todo, desde calquer horario, en calquera sitio, calquera cousa entre comillada, por parar así. Bueno, conto vos así un pouquinho. Algúns dos principios educativos que reúnen un pouquinho a nosa forma de traballar, pois son o respeto aos demais e ao medio que nos rodea, non? E logo, que está un pouco máis vinculado co que vimos a falar aquí, é pois coñecer e poñer en valor o noso patrimonio lingüístico, cultural e ambiental, usando, utilizando para pois, aprender a respetar pois, as outras culturas, non só a nosa, todas en xeral. Entón, os pilares que están así un pouco debaixo destes dous principios educativos, non? Pois son o amor á terra e entendendo a terra como planeta e neste caso a terra o que temos aquí, non? Os demais, o cercano, a lingua, a cultura, non sei, intentamos eso, coñecelo para protexelo e respetalo. Porque creo que é a única maneira de promocionalo e de poñelo en valor, non? A mí parece moi importante que esteades aquí e gústame moito o título ese de Proxéctate en galego. Identifícome totalmente porque creo que levo toda a vida proxectándome en galego. De feito, Fran mo dixo, pero eu tiña un mote na facultade que era na galega, non estudiei en Valladolid, estudiamos en Santiago. Éramos varias anas e o meu mote era na galega, non? Eso di moito, é verdade ou non é verdade? E me pasou, ainda é hoxe o día que xa me pasou máis sitio, eso de Ana la Gallega, nun centro de menores en Coruña, e pouco tamén era Ana la Gallega. É significativo, pero bueno, a mí faime gracia e ademais creo que por levo así como con moito orgullo, claro. Que máis? Falando así un pouco de todo, pois eu tampouco son misioneira da lingua, non? Para empezar a quitar así algúns temas para o tema da mesa redonda. Funo moito tempo, sobre todo na miña adolescencia, así que era así un pouco máis rebelde, tal, se posendo, pero vexo de outro xeito, o sea, intento predicar co exemplo, máis que loitar contra xigantes, non sei como explicarlo. Intento batallar sin que eu acabe moi frustrada e que consiga moita rabia. Entón, o que fago é eso. Intento proxectarme en galego, intento respirar en galego e intento que eso se vexa e é a miña maneira de levar a lingua e o amor á terra e, pois, desde adiante, que é o que vino a falar. Nada, servizos que facemos, por exemplo, na asociación esta, pois temos un pouco de todo, non? Na actualidade, que levamos? Pois levamos
un programa de, bueno, un servizo de educadores sociais nun instituto público que é o da Lide Negreira. Levamos 6 anos con ese proxecto, que é así un pouco máis o que máis importancia lle damos, porque é bastante novidoso, xa que non é un ámbito así moi común para traballar os educadores sociais. Bueno, ali estamos en colaboración co Departamento de Orientación, que se fai pues, desde apoio á educadora familiar, por no traballo coas familias, apoio individual. Hai 6 profesores do instituto que xa demandan a intervención do educador social como apoio nas aulas, nas horas de titoría. Entón, pues, é así como moi novidoso. Vamos tamén así con moito orgullo o proxecto ese. Tamén fai, bueno, a persoa que está ali levando os programas, que non son eu, pero dedícome a deambular por aí, por un mundo adiante, traballando tamén con Decadra, pero non directamente engargallando. Eu engargallando, pois, levo máis xestión e cousas así que directamente os programas. O que decía Fran, pois eu son educadora normalmente, traballo como educadora en centros de menores, estive aquí en Lugo 7 anos, ainda marchei este ano pasado. Bueno, sinto así tamén un pouco daqui xa. Que máis? Facemos actividades, pois, tipo, pois, de todo tipo. Educación, obradoiros de educación afectivo-sexual, de educación ambiental, de animación á lectura, reforzo, técnicas de estudio. Levamos tamén algúns encontros de pais e nais. Normalmente traballamos naquela comarca, pero porque é por onde nos chaman e onde nos coñecen. Facemos eso, actividades extraescolares. Sigue sendo difícil competir contra a informática e o inglés, a pesar de hai 30 anos que loitamos todos os anos por facer cousas diferentes. Seguimos tendo de competidores máis grandes ao inglés e a informática. Que máis? Tamén temos un servizo de monitores polas mañás, estamos o programa Madrugando. Son para os rapaces que teñen que ir antes para o colexio, que, bueno, ten que ver un pouco ca conciliación do traballo da familia, non? Facemos monitoraxes de excursións, itinerarios interpretativos, levamos algún programa tamén relacionado con interpretación do patrimonio local, con mulleres ali do Concello de Brión, facemos percorridos con elas pola súa comarca e outros pola zona de Negreira con escolares. Intentamos eso, poñer en valor o que temos alrededor, porque se ti coñeces o que tes alrededor, acabas querendo e acabas valorando. Xo dixen antes, pero que creo que se trata de eso, todo se trata de eso nesta vida. Campamentos, campos de traballo. Fixen moitos campos de traballo internacionais que ten que ver con, tamén así un pouco aquí, nunca tiven ningún problema por falar con os campos de traballo internacionais, que aquí en Galicia. Evidentemente, algo de inglés, bueno, moito non sei, pero os monitores sí que sabían máis que min, intentábamos comunicar, pero nunca ninguén nos puxo ningún careto, nin ninguna pega por utilizar o galego, todo o contrario. De feito, acababan vendo como realmente teñen unha lingua diferente, a parte do castelán. Si algún careto ás veces podías ver, era máis ben da xente daqui ao principio, só ao principio, porque logo unha vez que empezan a naturalizar todo, pois nunca, si a tua intención é de comunicarte, acabas comunicándote. Dijo eu que traballei moitas veces con autistas, acabas comunicándote. Que máis? Facemos formación de monitores de tempo libre, de persoas adultas, traballamos con mulleres, que é outra das loitas, non? A igualdade de oportunidades, faces aí un oquiño. Que máis? Temos tamén, cando vos dicía que facemos de todo, temos tamén monicreques, que levamos unhas obras de monicreques nas que traballamos, pois, tamén diferentes temas. Fixemos unha versión de Charlie a Fábrica de Chocolate, que é a versión galega, con música daqui, e personaxes daqui e tal. Outra obra é de traballa a diversidade funcional, titúlase Ollos para ver, e a protagonista ten síndrome de Down.
intentamos que tamén as actividades de ocio pues, teñan pues, eso, unha mensaxe educativa, non? Sempre de trasfondo. E a última chamase Aterrar e vai sobre os medos que temos aquí os seres humanos no planeta Terra. Desta podes contar unha anécdota relacionada ca lingua tamén, non? Que presentamos na festa do Porto Cerca, de Corcubión. Acórdome que Sergio, que é o meu compañero que estaba fora coas luces e co son, tivo que aguantar unha señora que toda a obra vai a vara coa historia de que como está representando a obra en galego, porque isto non ten en cabeza, porque Corcubión no Brán, enche de xente estranxeira, de xente que vende fora, que non se entende, e a única persoa que tamén estaba protestando porque os monicreques eran en galego, pois tamén era daqui, que tamén é significativo. Sabe, solto cosas así, por si logo falamos, pois que falemos entre todos, non? Tamén conta contos, e esta tamén vos podo contar outra así que unha vez chamaronme para preguntarme si facíamos contacontos, eu dixen sí, entón preguntaronme as características, canto duraba a sesión, si podía ser para unha guardería de nenos de 2 a 3 anos, bueno, eran pequechiños de todo. Dixen que sí, contei toda a historia, o que costaba, tal, e me din, moi ben, e de repente di, e que idioma lo hacéis? En galego, e di, non, entonces non. E dixen, pero porque, de onde son os nenos? Te digo, pero porque a guardería de Vigo. Entón digo eu, pero os nenos din, non, es que en gallego non te entiendo. Como van a entender? Si son de aquí, sí. E ao final os rapaces me dicía que nin nas súas casas falaban en galego, nin na guardería falaban en galego, e que non me iban a entender. Non sei se ese día debía estar inspirada, porque tampouco teño demasiada labia, pero ese día debía estar inspirada, e ao final acabei convencendo a señora de que sería interesante para eles ter unha primeira experiencia. Alá fun, os nenos entenderon, e levei cousas suficientes por si non entendían que era un ovo, por si non entendían que o ovo era huevo, e levei unha pija de millo por si non entendían un maíz, e cousas, non? Máis que nada por eso, por aquilo de facerme entender. Pero bueno, todo isto son cousas bastante recientes, entón, pois, que están aí, despois de tantos anos de loita, así que habendo as mesmas loitas cando eu estaba no instituto, que agora, non? Eso ás veces costame encaixarlo, pero bueno. E nada, temos tamén eso, festas de animación, pero aquí, pois non é que teñamos demasiados problemas ca lingua, aquí simplemente os problemas os temos que sempre nos chaman os payasos, de un xeito así moi pellorativo, que conste que para mí un payaso é unha figura entrañable, pero sempre nos din, xa veñen os payasos, e ti vas vestida así como podo ir agora. Non imos de payasos, pero bueno, é así. O concepto tamén. E desde hai un par de anos estamos facendo unha actividade que é moi chula, e tivemos aí a sorte de que nos chamaran, de que os servicios de normalización lingüística da área de Compostela contactaron con nós, e levamos 2 anos facéndolles o club de debate, formamos os rapaces no que é a historia do debate, e logo colaboramos con eles na organización. Fixemos a fase comarcal de Santiago, da área de Compostela, que engloba varios concellos. Este ano tamén estivemos na fase galega, na fase final. E aí, xa digo, a min eso me parece unha actividade moi constructiva e moi emocionante, escoitar os rapaces aí debatir, traballar tan seriamente os temas. Pareceme un traballo fortísimo por parte do profesorado implicado nos centros, non sei, moi chula. E por encima tivemos a sorte de poder levarlos, os que gañaron o premio, levámoslos este ano nos de excursión. O premio foi unha excursión á comarca de Taramundi para coñecer un galego de outra zona. Foi unha das actividades máis chulas que vi, porque conviviron diferentes tipos de galego, porque os rapaces compartiron o premio aí un acto de solidaridade total. O premio era para un instituto solo, pero compartiron entre os 3 últimos, porque así o decidiron eles. Entón foron uns 25 rapaces aí a Taramundi durante 3 días con nós, que preparáramos a actividade toda, a ruta. Estábamos rapaces de Rois, que veñen de un galego rural, un contexto rural, con moitísimas variantes dialectais,
ao mesmo tempo estábamos de Pontevedra, que eran nenos, polo menos o grupo que nós tiñamos ali, eran nenos con, bueno, nenos, estamos falando de adolescentes, de 15, 16, 17 anos. Que viñan de un contexto de falar galego normativo na casa, porque a maioría eran fillos de profesores de galego e cousas así, e logo estábamos de Ferrol, que xusto cadraban, todos eran de contexto castelán falante. Aí houve un momento así moi significativo, porque cando gañaron a fase, os de Ferrol foron os que decidiron compartir o premio, cando gañaron a fase de final ali en Santiago, unha das rapazas chamou a casa, dixo, ganamos tal, e o pai, pois o parece que contou coa profesora, o pai non compartía que ela estivese falando de galego no auditorio, que non lle parecía normal. Esas cosas ainda pasan, é así. E esa mesma rapaza, recordo un dos días ali en Taramundi, que chamou por teléfono a casa e lle dicía a súa nai, ai mamá, non me sale, desde que estou aquí non me sale falar en castellano, sale solamente falar en galego. E a min, ese tipo de cousas, pois me parece pois que vale a pena crear contextos e vale a pena traballar, ainda que sexamos 4, ainda que sexamos 31, ou ainda que vale a pena, ainda que eso sea por iso. Sí. E logo que eles ali viron que podían ligar en galego, que eso era interesantísimo, claro, porque normalmente ese é outro dos problemas que hoxe normalmente, que cambian para ligar, sí, cambian para ligar. A ver, e agora simplemente temas así que se me ocurriron para comentar. Cando sexa agora, que dime, Ana? Vale. Nada, cousas que eu fui fiando na miña cabeza, pois que a mí sempre me resultou moi curioso que a xente cambie de registro a falar sabendo que nos entendemos, non? Se xa é castelán falante, eu son galego falante, eu sei que ela me entende, non digo esta. Claro, porque nunca entendí que a xente fora eso. Mañá falaredes de queso que Valentina Formoso ela é a especialista neste tema, eu non teño ningún estudio teórico, pero ela así, entón, gustaría estar mañá, tampouco podo estar, pero bueno, sempre me chamou a atención. Eu é que non recordo na miña vida cambiar de registro a menos que fose estrictamente necesario, se non me entenden, xa digo, intento comunicarme con quen sexa. Agora, aquí non o entendí. Eu non sei como pasei os meus primeiros anos de escola, porque eu tive galego por primeira vez en cuarto de xete, con 9 anos. Antes non había galego na escola. Entón, eu teño 42 anos. Creo que nunca cambiei de registro falando con alguén. Entón, non sei exactamente, non recordo vivir mal, pero supoño que en algún momento o tuve que facer. Non sei como dicilo. Pero tuve que pasar en algún momento algunha situación que fixera que eu, ao largo de moitos anos, levar o galego así. Eu creo que esa rebeldía xa ten que ver de algunha rabia interior que tiven cando era pequena e logo, pois iso, se me mantivo e se me mantén. Bueno, Fran díxome que tiña que ser positiva, e eu creo que son positiva normalmente nas. Son realista, que non ten nada que ver ser positiva con ser realista. Ás veces hai que ver a realidade para ser capaz de buscar solucións e vamos, intentar, non sei. Que máis podo contar por aquí que se me ocurría? Da necesidade de modelos que eu falei, non? Creo que o que nos fan falta, pois, a xente xoves fan falta referentes, fan falta modelos. Bueno, para mí unha modelo esta muller, o sea, non de que estemos aquí, digamos, pero refírome... Podo gravar, pero refírome, ela pode chegar a moito máis, ela e moita máis xente, son persoaxes públicos, de feito, eu creo que isto se vai petar a partir das 7, poñía en Lugo, lín a prensa, e poñía que a partir das 7 hai un espectáculo de música e comedia gratuito na Casa de Saber con eso, non sei se viste desa serie. É o que pon, un espectáculo cómico musical a partir das 7 gratuito na Casa do Saber. Entón eu creo que jarda de sitio porque en breve non se vai caber aquí. Pero bueno, que digo, que fan falta referentes para de loita pola, pois, eso, de amor á terra, de amor á lingua, de amor ao espacio que temos que ter, non?
Pois, claro, cando era estar nun escenario, porque eu sei non porque está moi presita, entón, o poder que se ten desde eses espacios é moito máis que o que pode ter un profe nun instituto, ti como pai ou como nai, ou outras persoas en calquera contexto. Non só para ver, hai moita outra xente que para min son referentes, pues, non sei, teño unha chea de escritos, pero bueno, cada un ten os seus mesmo. Pero, nada, que eso non significa que non teñamos que darnos conta da importancia que temos todos, absolutamente todos, como cando estamos diante dun grupo de xente. Entón, eu sei de sobra que cando levo un grupiño de nenos, o referente pois son eu e o resto dos monitores que están comigo. Entón, bueno, pois é importante non perder eso de vista. Entón, para min é importante que se fale sempre en galego. Eu, a xente que traballa comigo, procuro dicirlle que fale en galego. Entón, procuramos sempre que bueno, todos falar en galego. Outra das cousas que tiña notadas é que a nós nos chegan moitísimos currículos e eu sí que miro se venen en galego ou en castelán, se son de aquí. Para min é importante. O sea, dame o mesmo que o que me fale alguén fora, cando estamos na rúa ou tomando algo, agora na actividade, argallando ben de actividades en galego. Entón, pois, tens que falar en galego. A veces nos tachan de radicais, bueno, pues diversas connotacións que isto ten, pero é así. Aquí sempre digo, no tempo libre, o cantajuegos, tonos para atrás na lingua, a cantidade, porque xa levábamos, hai moitas escolas de tempo libre que levábamos anos intentando meter o tempo libre en galego, e cando veo cantajuegos, pois as cancións que nos cantábamos, que xa as versionáramos ao galego, e xa as cantábamos en galego, agora saben todos os nenos, por 6 ou 7 versións do cantajuegos, entón, pois, cando ti lles cantas a canción en galego, mincha así non é, os das novas tecnoloxías, faría falta un cantaxogos en galego. Hai unha chea deles, pero, sí, xa vou acabar, que xa vexo que xa me pasan por aquí o papel. Logo, despois, xa na mesa redonda, se quere falar. Vale. Lamento, Ana, ahora que estábamos entrando en calor e a cousa estaba volvendo paixonal, pero continuamos no debate. Moi ben, grazas. Vamos seguir con Paco Veiga. Paco Veiga, aproveitando o que dicía agora Ana, Paco Veiga é un dos meus referentes. O mellor nunca llo dixen personalmente, pero aproveito para facelo público agora. Paco Veiga é profesor de galego no IES de Melide, é unha das persoas con máis longa trayectoria do país en renovación pedagóxica e tamén en iniciativas interesantes como, por exemplo, a Radio Escolar Radio Melide e outras iniciativas que non gloso aquí por non alongarme. De todas maneiras, está aquí máis que polo seu papel como docente de educación formal, polo seu papel pioneiro en compañía de outra xente moi activa no país e con repercusión pública nos últimos tempos de recuperación e promoción do xogo e do xoguete popular galego. Xogo, xoguete popular e tradicional. Ben, hai algunhas pequenas diferenzas ao respecto que se logo queda tempo el poderá indicar. Neste momento, el acompáñanos representando a Asociación Galega do Xogo Popular e Tradicional. Para min é unha honra contar con ele nesta mesa. Cando que Dame algo de apuro falar agora. Non sei se casi coller a posta de marchar. Cando alguén lle di algo así, pois é sinal de que vai moi bello. Entón, isto se o agradece profundamente. Devo decir que a admiración é recíproca. Cando Fran apareceu en certos foros, apareceu daquela porque era moi pequeno, non? Pois realmente, quero dicir que non aparecera antes porque non tivera tempo. Cando apareceu en certos foros por aí adiante, pois algunhas persoas quedamos un pouco coa boca aberta por, justamente por vir Saiba Novo.
Moitas grazas. Mirade, atópase na sala 3 compañeiros máis, Xosé Luis, Xan e Luisa, porque viñamos a Lugo e decidimos aproveitar para facer varias cousas. Digo, porque senón falan sen ben, se non conto que están aquí. Mirade, acabo de conectar o ordenador por unha razón moi simple. Un dos gurús do estudo do xogo tradicional, un francés chamado Pierre Parlevat, que seguramente coñecedes moitos de vos, di que os xogos é imposible contalos. Os xogos hai que verlos. Entón, ainda que a exposición é mínima no tempo, pois, imos pasar alguna cosa. Mirade, nos agradecemos isto que temos que decir. En primeiro lugar, agradecemos profundamente ter sido invitados, porque o movimento de recuperación do patrimonio lúdico galego como algo medianamente estruturado e organizado ten a idade que vai do século XXI. Antes houve iniciativas particulares de clubs, de concellos, de asociacións, de colexios, pero digamos con unha estrutura así medianamente organizada só existe desde o ano 2000 aproximadamente, non? Entón, para nós é moi importante ter acceso ás universidades. Aproveito para deciros o seguinte: temos ido xa a moitos lugares da universidade, das 3 universidades, pero particularmente da de Santiago, e sempre empezamos así. Se imos falar do xogo tradicional, se pensades que non imos falar dunha cousa seria, podedes marchar. Hasta agora non marchou ninguén, pero non estamos libres de que tal cousa suceda o día menos pensado. O xogo é fundamental para os seres humanos, senón non chegaríamos aquí, eso é evidente. Mirade, de que falamos cando falamos de xogo tradicional? Permitideme este percorrido a todo correo. O estudo do xogo tradicional empezou como outras moitas facetas da nosa realidade como país coa xeración nós. O xogo tradicional interesou daquela desde unha perspectiva, pois que sei, etnográfica, como poñemos aí, antropolóxica, e risco, digamos que é un dos primeiros estudosos, non? E esa línea continúa ainda a día de hoxe, por eso poñemos 3 cápsulas, por exemplo, vos se colledes a revista da Diputación de Ourense, podedes ver xente que sigue estudiando o xogo tradicional desde esta óptica. Desde que morreu Franco, o xogo tradicional interesou, é dicir, isto sucedeu prácticamente en todas as comunidades autónomas, recén nacidas, algunhas artificialmente creadas, outras, como no noso caso, un país secular, non? E as comunidades autónomas viron no xogo tradicional un elemento tamén para crear a súa propia couraza como pobo. E entón apareceron aí infinidade de recompilacións. En Galicia, a primeira recompilación desta índole é de Arturo Belmanía, refírese á comarca dos Muros, pero despois apareceron outras moitas, de tal xeito que a día de hoxe podemos decir que o xogo tradicional está recompilado, está escrito. Outra cousa que estea divulgado é que estea presente noutros soportes, non? Por iso, recentemente, e sobre todo, xa digo, a partir do comezo do século XXI, asistimos a outras 2 etapas. Unha é realmente é unha etapa, a etapa que xustamente persegue o seguinte: unha vez recompilado o xogo tradicional, imos devolvelo á cadena de produción cultural e devolvelo ao seu dono, non? Entón, aí nacemos nós como colectivo, por exemplo, e aí naceron outros colectivos que hai en Galicia que son infinitos xa a día de hoxe. Ao final citamos algún. Mirade, por que nos metemos nisto? Metémonos nisto porque Galicia, e se me permitides con toda a rapidez, Galicia é isto que vai aparecer en pantalla. Este é unha definición, este é un gráfico que fixemos a partir da definición que Cons nos ofrece de cultura. Cons e outros, porque outros autores ao fin e ao cabo acaban definindo dun xeito parecido. A esquerda está o que somos, a dereita está como nos facemos ver. Entón, nos puntos suspensivos engadido que queirades, a música, calquera cousa. A dereita están as nosas manifestacións culturais, esa é a maneira que temos de ensinarnos ao mundo. Se queredes ver a Galicia en primeiro plano, podemoslo ver así. Ese é o mapa de Galicia. Mirad onde están as Rías Baixas, por aí andar. Correcto? Nos puntos suspensivos, insisto, engadide o que queirades. Mirade, que sucedeu nos últimos 30 anos a respecto da normalización lingüística, e xa imos ao que nos trae aquí. Pois mirade, posiblemente o que sucedeu son isto. Os teóricos din que as manifestacións culturais non poden camiñar illadas. Ou camiñan todas xuntas ou non camiñan. Entón aquí investironse desde a nosa óptica infinidade de pelas na cuestión lingüística, pero moi poucas na normalización cultural do país. Entón, o que gráficamente podemos facer é representarlo así, non? A lingua non pode camiñar porque está maniatada polas outras manifestacións culturais.
Poño un exemplo que sempre poñemos porque se cadra moi ilustrativo. Como pode falar galego con orgullo un rapaz dunha aldea que sai da súa casa e ve, primeiro, unha casa de ruídas en que haxa perspectivas de que vai a ser de que vai a existir algún proxecto para rehabilitala, unha bañeira servindo de preseba as vacas, bueno, etc. Como se pode falar con orgullo? Porque primeiro hai que normalizar o que é o lugar onde vivimos e a todos os niveis, e despois poderemos falar un idioma. O que sucedeu en Galicia da nosa óptica foi iso. Se queredes, representámoslo de outro xeito. É un xeito moito máis terrible. A lingua considerouse illada de todo o que nos sustenta como povo, e o que fixemos foi moitas veces ensinar unha lingua estranxeira. Iso ainda dubido de que estea destacado na realidade do noso sistema educativo. Iso de ensinar o galego como lingua estranxeira non vos soa algo. Seguramente o sufrimos moito nos que estamos aquí. Vale, non seguimos por este camiño tan terrible. Atención, por iso nos decidimos botarle un cable a este país facendo o único que sabemos, que é recuperando o xogo tradicional e devolverlo a... Van un par de exemplos. Isto é un percorrido rápido, obviamente. Aquí vedes ao señor Eugenio lanzando o birlo. Sí, reparade, por favor, en como está... Estamos na terra de Miranda, en Río Torto. Vale, mirade o señor Eugenio como está vestido. Pero contestadme rapidamente porque temos moi pouco tempo. Trátase dun xogo dun deporte. Dun xogo porque está vestido de rúa, obviamente. A finalidade dese xogo intrínsecamente tal vez sexa ganar, pero o señor Eugenio non vai ir para gañar, o señor Eugenio vai ir para pasarlo ben, correcto? Temos infinidade de xogos desta índole, infinidade de variantes do xogo, dos libros, quero decir. Este é unha segunda parte. Fixados no filmo, sí? Seguides hoxe o lugar xa non é tan feo, Notades que hai moita xente con manos petos. É unha foto artificial porque a partida foi montada justamente para ensinarlle a uns cantos letrados como se xoga os birlos en rea ou birlos de lastra, correcto? Poñamos o exemplo contrario. Esta foto que vai aparecer está tirada no Val Miñor. Vedes como está vestido o lanzador? Iso é un deporte en toda regla. O objetivo desa partida é gañar. E gañar ademais unha copa, a honra, etc. Non gañar a empanada, porque gañar unha empanada ainda poderíamos, se a cuestión fose unha empanada, ainda podíamos estar falando de xogo. Pero estamos falando dun deporte. Mirade, os birlos celta foron levados polos emigrantes galegos a Argentina e Uruguai, e hoxe en día hai incluso torneos internacionais, correcto? E sigamos, é un repaso absolutamente breve, son 4 ou 5 xogos escollidos, todo o mundo coñece o noso deporte nacional, quero supoñer, se non o coñecedes, debiades coñecelo, vale? A billarda ou estornela, naturalmente que si, sabedes en que consiste, non? Afortunadamente trátase tamén de un deporte recuperado, xogabas en todas partes, con regras moi diferentes. Seguro que coñecedes a Liga Nacional de Billarda, non? Que tamén arrincou da provincia de Lugo, por iso trouxemos isto. Ben, vexamos outro exemplo rápido. Non recordo Calviña, por iso non me lo codo. Correcto, os xogos de forza. Mirade, os xogos tradicionais están absolutamente enraizados no medio, responden en xeral a unha finalidade. A finalidade dos xogos de forza, que temos infinitos, nace da realidade labrega mariñeira. Había que adestrar a forza, hai que adestrar a forza. Coñecedes o tiro de corda, supoño. Evidentemente, vos sabedes que un teórico portugués, Antonio Cabral, dicía que o traballo convértese en xogo cando o home, o ser humano, cando o ser humano descubre no traballo unha certa graza, correcto? Non importa estar cansado, eso non importa, vale? O que importa é ter a gaña de xogar, e obviamente xogamos moito nas festas. Festas e xogos están absolutamente, son unha cucaña mariñeira, unha cucaña de agua, de Ponte de Ume, vale? Está, seguro que coñecedes tamén este xogo. Visitastes algunha vez o entroido de Xinzo de Limia? Pois ali existe o xogo das olas na praza de Xinzo, que, en fin, co cal se aposta, bueno, etc. Non enredo con isto. Mirade, isto descubrímoslo recentemente. Resulta que no Grove as mulleres xogaban ao mesmo. E nos andábamos polo mundo dicindo, o xogo das olas é de Xinzo, sobre todo. Tal vez se xogase en outros lugares. A Asociación Xogos Populares do Grove
fixeronnos chegar isto. Aquí xogábase as olas, as mesmas olas de Xinzo, e as mulleres guardaban as olas que se lles rompían para xogar no entroido tamén. Vale, mirade, acabouse, sinto, é unha cousa breve, acabouse a exemplificación de que falamos cando falamos de xogo tradicional, non? Nos temos catalogados 123 tipos de xogos tradicionais en Galicia, 123, 1, 2, 3, multiplicado, sabedes xogar a queda? Eu curro detrás de SES e cando a pille, damos media volta porque me pilla ela. Pois, mira, de modalidades da queda debe haber, que sei eu, porque nos dio unhas 20 modalidades da queda. Multiplicada de 123 por X, por X números, dará o número de xogos tradicionais que temos. Estamos á cabeceira do Estado, só tal vez seguindo o fío do País Vasco de Navarra, que son os punteiros. Ben, o proceso de recuperación do xogo tradicional nos nosos días é unha realidade máis ou menos vigorosa. Isto que tedes aquí é o patio do colexio do Boimorto. Hoxe en día está un pelín deteriorado, pero se queredes saber algo de arquitectura escolar de patio, por favor, tedes que ir a Boimorto. Vale? O patio estaba, falo un pouco en plural porque ali tiveron obras nocivas para isto, non? Estaba perfectamente preparado para o xogo tradicional. En Galicia, felizmente, empezou a haber foros, xa digo, a partir do comezo do século XXI, foros de reflexión sobre o noso patrimonio lúdico. E mesmamente nós estamos directamente entregados na Asociación Europea de Xogos e Deportes Tradicionais. É un fenómeno que existe de Alemania para aquí. De Alemania para lá temos algúns contactos indirectos, pero perdémonos un pouco polo camiño, non? Ben, un segundinho a ver se carga. En Europa hai moitos cartos metidos nisto. Os flamengos, por exemplo, usan o xogo tradicional contra os balóns en Bélxica, correcto? Bueno, xogos para todos, no patrimonio lúdico temos todo tipo de xogos, vale? O xogo tradicional sempre foi un lugar de interacción entre xeracións diferentes. Iso é unha situación educativamente enormemente rica, correcto? Xogos para todos, xogos sin nada. Damos conta que nos aí poñemos os tabuleiros, ni siquiera fan falta, abondan unhas pedriñas e que alguén fan unha raya, correcto? Só fai falta, sempre decimos, só fai falta unha cabeza avenenciosa e unha man, unha cabeza e unha man avenenciosa. E depois engadimos, que a veces nas escolas botan as mans á cabeza, engadimos que todos os nenos e nenas dos nosos días tiñan que andar con a navalla no peto, correcto? Xa, claro, é unha barbaridade, pero non é tal barbaridade. Mirade, sabedes que estamos xogando aí en todas partes, non? Arriba estamos xogando á esquerda o pano de equipos, abaixo estamos xogando a xogatira infantil, a dereita abaixo temos unha modalidade de corro, correcto? Quédanos arriba a dereita, sabedes que estamos xogando aí, non? Perdón, alguén dixo? Perdón, é a parte final do Pase Misi. Por favor, non digades nada. Tedes na cabeza a canción do Pase Misi? Nos séculos escuros pasaron en Galicia cousas moi raras. Entón, o xogo tradicional moitas veces ten recitados en castelán. Pero mirade, debaixo dun recitado en castelán, tal vez, digo por se vos poñedes a investigar isto, tal vez haxa cousas tan espectaculares como esta, o Pasa Perico, Pasa Monteiro de Ferrol. Ese é o mesmo Pase Misi, correcto? Entendido? Lénola que non o vemos. Eu non pude estar cortado por alguna razón. Vale. Pasa que, bueno, vede Lari, non fai falta de adiante. Ben, non me aleades un teiras, non me dá tempo a soltar el terreno. Mira, Pasa Perico, Pasa Monteiro. É un xogo espectacular porque non é un xogo competitivo. Iso, esa parte que consiste en tirar por un lado por outro, nin siquiera, en fin, ten a esencia en si mesmo. O que importa é que sucede todo antes, non? Mirade, fagamos un pequeno... Colledes ese neno que tedes no colo, védelo, cantadelle unha naina. O primeiro que se vos ocorre unha naina en español. Sí ou sí? Bueno, hai xente que non, grazas. Vale, hai infinitas. De feito é o primeiro xogo, correcto? Infinitas. Fagamos un pequeno percorrido a saltos, por tipos de xogos iniciáticos. Por exemplo, xogos para as mans.
aparte bueno, non me acordo agora o recitado deste español, este dedo non sei que, etc. Hai infinitas, vivas ainda, infinitos recitados para xogar coas mans. Se poñedes o neniño, ese neniño que agora é medrou, se poñedes de cabalo da perna, poderíade cantar isto. Correcto? Sí. Dame pena pasar, pero a Fran vai me cortar, vale? Coñecedes os contos acumulativos, eses que nos piden que o continuemos despois. Dan moito xogo para, pois coñedes ese neno, xa medrou, xa tedes esa nena, xa tedes de frente, xa podes laricar con ela estes, o prototipo sempre foi Xan Douteiro, non? Xan Douteiro ten un can que chaman Capitán, etc. Sí. Bueno, pois, por suposto, infinidade de trabalínguas. Mirade, e por moi pequeno que sexa esta exposición no tempo, eu non podo evitar, non sei se ven agora, sí, absolutamente, isto non se pode obviar nunca, son as coprolarias, temos cantidade de recitados poucos, porque somos así, correcto? Vale, ben, remato enseguida, un segundo. Ben, vos sabedes que para xogar primeiro hai que decidir que é a panda. Vale, de exemplo, estes dous recitados de sortes, correcto? Sabedes como vai isto, non? Na Coruña hai un conto que se chama Ti que daches, a pandas. Tamén hai contos de recitados de eliminación indirecta, onde o que toca nunha panda é o que queda eliminado e continúase. Sabedes de que estou falando, correcto? Pareceríame mal se non o soubesedes, que quede claro, vale? Ben, un segundo, Fran, non te me enfades. Unha exposición mínima sobre o xogo tradicional non podo obviar o universal xogo da corda. Non faledes con quen tedes ao lado, pensade nese cantar da corda, estádelo pensando? Xa está, non? O 90% dos aquí presentes pensaste nun recitado en castelán. O 90% sí, seguro, Levantamos a man? Non fai falta. Mirad, hai infinitos cantares para saltar a corda. Correcto. Di en concreto pola dorra abaixo, non vexo sin gafas. Vale, cédelo aí. Ben. E podo continuar. Non vengo ao caso a aprendelo de memoria agora, non? Pero acordadevos que non se trata de agarrar o primeiro que aparece, que vai ser en castelán, posiblemente. Ben, mirade, entón, aí tedes a parte das nosas forzas. Realmente o noso lema é xogar en galego, vivir en galego. Xustamente polo aquilo que intentamos justificar ao principio, normalización cultural para a normalización lingüística. Obviamente non se pode xogar noutro idioma o xogo tradicional. Co bipartito estábamos a punto de poñer en marcha, digo estábamos porque nos participábamos activamente, de poñer en marcha isto, o plan estratégico dos xogos e deportes populares e tradicionais de Galicia. Isto foi presentado na campaña electoral e despois non seguiu adiante cando cambiou a color do goberno. Esperamos poder recuperarlo algún día, vale? É dicir, a idea de que houvese penas e demais para... Mirade, acabo con dúas constatacións, vale? Primeira, nos visitamos en concreto nos nosos anos de vida un total exactamente de 322 lugares de Galicia. 322, do norte ao sur e do leste ao oeste. Coñecemos a persoas maiores, a persoas adultas e coñecemos a moitos nenos e nenas. Estamos en condicións de afirmar, é unha afirmación absolutamente científica, que o castelán penetra de sur a norte. Correcto? E de Somorrazo é moi complicado atopar un neno que fale galego. Vale? Cando resulta que no Morrazo metenlle caña a todo Dios. Está? E, mirade, non só iso, senón que isto xa é algo que digo entre paréntesis, porque isto hai que demostrarlo. Mirade, nos inevitablemente, cando acabamos unha sesión de divulgación dos xogos tradicionais, imos tomar un refresco, unha caña, e imos catalogando os nenos e as nenas. Inevitablemente, como pode ser ter nenos, non sei que, etc. Mirade, temos un ranking, desgraciadamente temos un ranking de autonomía, de nenos autónomos e de nenos dependentes. O feito de falar galego, non podemos, claro, isto non podemos defenderlo, non, diante de xente que queira decir o contrario, non? Pero
os nenos e as nenas galego-falantes en xeral son moito máis autónomos que os castelán-falantes. Vale, isto vai asociado a un hábitat concreto tamén, porque nos traballamos, por exemplo, moito cos cintos das cidades, e nos cintos das cidades a dependencia dos nenos é lamentable. Chega a categoría lamentable. Mirade, se queredes anotar algún contacto, con anotar o nome, xa tecleado en calquera buscador e demais. Aí estamos nós, a vosa disposición, por certo, se algo queredes, está a Asociación Europea, está a Rede Galega de Xogo Tradicional Brinquedia, correcto? E agora, como viñamos aquí, pois, imos permitirnos tamén facer referencia a 3 asociacións de Lugo, 3 colectivos. Non sei se coñecedes a Xotramo de Muimenta, correcto, ao Cadaval de Castro de Rei e a propia Liga Nacional de Villarda, vale, que arrincou na Mariña. Con teclado nun buscador xa vos aparece a referencia. E acabei, pero permite un momento autopublicitario. Nos organizamos todos os anos un curso sobre o patrimonio lúdico, é o único que se organiza en Galicia dirixido a educadores en xeral, e imos facer en Carballo o 8 e o 9 de novembro. Disculpas pola publicidade, pero nos temos que perder os menos cartos posibles. Vale. Moitas gracias. Moi ben, creo que estamos disfrutando, por lo menos, ¿no? Gracias, Paco. Pasamos a Xavier Seixo, que está nesta mesa acompañándonos como promotor do Galeoque e de outros proxectos TIC. Xavier leva vencellado desde que estudaba na Facultade de Físicas en Santiago coas novas tecnoloxías, co software libre, colaborou con Mancomún, puxo a andar unha ferramenta de traducción de software asistido por ordenador en galego, agora está nun proxecto que se chama, a ver se o digo ben, Exeria, verdade? Non, Eso depois. eso centro, xa explico despois. Ben, sobre todo o máis importante que ele vai desenvolver agora na súa intervención é que ten un compromiso para facer cultura audiovisual, novas tecnoloxías, lecer e asociar iso co galego. Antes falábamos, Paco, de que non podemos potenciar os diferentes elementos, as diferentes manifestacións culturais dun país como é o noso, sen esquecer, non podemos potenciar unhas esquecendo as outras. Nos, cando fixemos darle nome a estas xornadas, as chamamos Proxecto Ten Galego, pensábamos en galego non só como lingua, senón como unha maneira de ser, de estar no mundo, non? E iso ten que ver coa lingua, que ten que ver con outras manifestacións culturais. E na actualidade, a cultura audiovisual tamén é cultura, e por suposto o galego non pode estar alleo nese terreo. É por esa razón que nesta mesa parecíanos pertinente que unha persoa do eido das novas tecnoloxías estivera presente para compartir con nos a lectura deste ámbito. Grazas. Respectaseme así xa? Claro que sí, verdad? Bueno, a ver se consigo ordenar despois do que se falou aquí o que viña a traer eu. Bueno, eu quería vos falar sobre o tema de novas tecnoloxías, aspecto lúdico, galego. Eu non son optimista na situación actual, vale? Pode ser que hai que ser optimista. Non me gusta. A cousa non está fácil e a cousa está moi jodida, vale? Falando máis claro e rápido. Eu vou primeiro a intentar explicar, a ver, unha cousa, eu non son ningún friki que xoga aos ordenadores ni nada disso, porque de feito, creo que hasta no galego que xoguei poucas veces, vale? A min interesa esta parte porque forma parte dunha zona sectorial da sociedade en xeral, pois que agora ten bastante peso, bueno, dependendo como interprete cada quen, vale? Eu non vou entrar a valorar as cuestións finais ou tal, nin de valores, simplemente a reflexar primeiro, que eso forma parte da miña opinión, que non quero dar, simplemente quero expresar o que hai e por onde se debería ir, vale? Que pasa cos xogos? Os xogos, desde logo, destes momentos, na industria do lecer,
representan prácticamente, non sei, pero podo asegurar que está moi por enriba, pero moi por enriba do cinema, da música, etcétera, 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 vale? Se tedes interese para saber como se move este mundillo, podes, bueno, en primeiro lugar, vamos decir o dibuixo neste, por se alguén quere atopalo, que é, se vades a verbondo.eu, barra documentación, pois terei aí varios días, son simplemente anotacións, vale? Me vou, tendencias, que está pasando no mundo nestes momentos? No mundo occidental, onde hai pasta para comprarse os xogos, porque os xogos son caros, nunca os esquezamos, os xogos do ordenador, perdón. Cando me refiro a xogos, do que falo, non dos outros tipos de xogos, porque se poden fabricar estes xogos nas casas. Tamén veremos que as tecnologías tamén se poden facer. Tendencias. Por exemplo, vos vades á exposición máis importante que hai no mundo, en inglés, Electronic Entertainment Expo, en California, e vedes o que está pasando no mundo. No mundo é isto, un teléfono móvil, un smartphone, non? Normal e corriente, que ahora xa nos regalan as operadoras que hai que compralos, e veredes que aí se está movendo, cocendo moito, vale? Estáse cocendo nas plataformas, como a Wii, a Xbox, PlayStation, etc. Eso move unha cantidad de pasta que é unha burrada. Lógicamente, se se move pasta nese mundo, pois a xente invirte nese mundo. E estar nese mundo ou non é fastidiado non estar. É outra palabra moito máis feas, vale? Expo, a primeira expo máis importante do mundo, despois tedes a feira de Colonia en Alemanha, despois a feira de Xapón, fixadevos onde nos estamos situando, vale? E despois temos dúas no Estado español, vale? Ide as linguas que utilizan estas plataformas para promocionarse. Veredes que estas son moi importantes, todas. Veredes que a única que utiliza unha lingua minorizada é a Expo de Barcelona, que utiliza o catalán. O resto, olvidadevos. Os españoles en Madrid non queren saber nada de nós. E as empresas tampouco, porque se vades aos xogos que se anuncian aí dentro, non vades a topar ningún só xogo que este en galego. E me refiro a galego norma RAG, vale? Podemos falar, se queredes, da norma Padrón Lisboa, ou como digades, pero estou falando neste caso norma RAG. Entón, claro, eso para unha lingua que ten que ter uso e utilidade na sociedade, pois é facilidade porque temos todos os críos metidos nos ordenadores, nas consolas, etc. etc. Eu non vou valorar, xa digo, se iso é bo ou é malo. Os xogos, os nenos xogan, e, por tanto, buscarán os seus espazos de autonomía. Nunca esquezades unha cousa, que isto é unha valoración miña, non sei se que vou meter a valoración miña. Os nenos e as nenas son autónomos cando xogan, vale? Eu atopei outro día o meu sobrinho xogando, que ten 13 anos, nunca va por non me cantos anos, 13, 14, e me atopo que está xogando na casa con un colega do cole, vale? Pois non está xogando el só na casa metido e parapetado, está xogando con outro colega, que está facendo, por suposto, en español, que é a lingua de referencia que ten, etc. Vale, entonces, temos unha situación moi complicada, dicir que é, bueno, asociado, lógicamente, a esta relación que despois vou poñer a Asociación Española de Distribuidores e Editores de Software de Entretenimento, vades a toparvos que non hai ninguna soa consola de xogos, nin a Xbox, nin a Wii, nin a nada tal, que este en galego, vale? Si hai, a ver, si o neno ou a nena, o primeiro que fai, cando se accede á plataforma que ten que xogar, exemplifico con isto, por teléfono, xa está noutro idioma, que non é o galego, como vai despois a ter interese por xogar en un xogo en galego? Tendo en conta ademais outra cousa, xa non aspecto técnico. Moitos xogos van asociados á lingua do propio computador, vale? Neste caso, por exemplo, no computador. E se instalará un idioma que leve o computador. Pois, se queres, falamos un pouco disso. A Asociación Española de Distribuidores e Editores de Software de Entretenimento. Se vades á página desa asociación, vades a ver a cantidad de diñeiro que se reparten aí as grandes corporacións. Mais vendido no 2012, máis vendido no 2013, e vades ver sobre que se xoga. Plataformas, se vou seguir sempre repetindo mesmo. Plataformas, Wii, PlayStation, Xbox, etc. etc. Sobre todo en Occidente, en países como Xapón, Corea, todo eso, incluso China, a cousa varía,
porque teñen os seus propios modelos, incluso as súas propias consolas. Vale? Entón, eu non son nada optimista, basicamente, porque cando faz un filtrado de xogos en galego, atopas con que o que hai son illas desertas onde non se pode xogar, claramente, vale? Puxen aquí uns recursos por decir, bueno, pois temos algunhas cousas que se poden xogar. Pois temos a vaca Coni, todo o mundo conoce a vaca Coni, non? Mira que non teño fillos, non teño nada, todo o mundo conoce, bueno, pois a vaca Coni é das poucas empresas que se tivo a deferencia, non sei expresalo, en poñer en galego o seu recurso. Temos despois, pois o típico de sempre, a administración pública, pois pouco que disponibiliza unha serie de xogos, eu creo que non xoga ninguén, sinceramente. Non o digo por mal, é dicir, é que non están no mercado. Non están no mercado, cuidado con isto, porque hai moita xente que non está no mercado e se potencia, ese que se vende e se construye os propios mercados, que entende vou e te vou explicar despois, non? Tedes megaxogos, xogos flash e tal, e que hai unha páxina que eu creo que son unha xente catalana que ten xogos de ordenador en web, en galego tamén, vale? E eu creo que son catalanos, daí de Cataluña se poden sacar algunhas cousas, vale? Aquí é interesante, porque aquí estamos falando de xogos que se xogan no navegador web. Isto despois vou quedadevos con eso porque vou a tratar, vale? Despois apalabrados, que me comentaba xusto o outro día, pero deixamos, sí, apalabrados, vale, pero tamén non deixa de ser unha illa, e tendo en conta tamén a que sector poblacional, xente, etc. vai indicado. Eu vexo difícil que un neno ou unha nena está enganchado a apalabrados. Está enganchados, que eu descubrí no outro día tamén a un xogo que se chama POM ou algo así. Está enganchado. O POM, non, está enganchadísimos. Pois eso habría que poñer en galego. Ou eso, ou xa direi unha alternativa a eso, vale? O galego que xustei mal, o proxecto, perdón, xogo de estrategia en turnos, o West North, que é un xogo de estrategia, bueno, se non estás metido no mundo dos xogos, pois o sonará chino, pero é en plan rollo de rol, xogos de tal, e que está en software libre, e iso é pola razón pola que está en galego. Vale, o galego aquí, bueno, é un proxecto difícil, despois a mí se queres falamos un pouco tal. Este xogo que é a Guillarda, alguén o viu alguna vez? Vale, pois eu tampouco. Vou vos explicar, porque isto foi un acordo que tivo a Liga Nacional de Billarda con como se chama a empresa? Con os Wii, con Nintendo. Pero eu non teño claro que se sacase, vale? E aí é onde se pode falar, decir, entre as tecnoloxías e os xogos tradicionais populares. É unha parte que eu, por exemplo, fai tempo que tiña na cabeza, non? Dicir, o feito de que o xogo tradicional e popular é moi interesante. Eu, por exemplo, que te comentaba, fixéramos aí unha retransmisión que a xente de Xotramo o ano pasado, durante o tal, para demostrar que as tecnoloxías tamén se poden usar para comunicar o xogo tradicional e popular, porque hai moita xente que non o conoce. E ao mesmo tempo se pode trasladar aos xogos en ordenador. Ten en conta que un día que chove, pois os tíos non poden andar por fora. E despois temos outro que se chama Pandireta Pro, que é tocar a pandireta con isto. Bueno, pois isto é o sea, hai máis, porque se depois nos vamos ao mundo do software libre, sabes o que é o software libre? Mais ou menos, bueno, por así diferenciar moi rápido unha cosa de outra, o software libre é aquel software que che permite acceder ao código. A maioría dos software, por exemplo, Windows non che permite facelo. Entón, nos pasamos 50.000 anos intentando que Windows, bueno, Microsoft, tuvera Windows en galego, hasta que a Xunta acabou pagando, despois o fixeron eles porque querían, etc. No mundo do software libre non pasa iso porque ti accedes ao código e o podes disponibilizar Mozilla, Firefox, estamos filtrando o software libre.
por eso leva tantos anos en galego sin ningún tipo de problema, que o traduce a xente de Trasno. Vale, unha asociación que é xente voluntaria que se dedica a traducir software. Ben, por que introducín agora o tema do software libre? Porque para min, o campo do software libre, é donde temos expectativas en canto a que o galego tiña presenza nos xogos. E me explico por qué. Antes falei de todas estas plataformas, Wii, pero hai un cambio de comportamento no consumo de xogos. Hai moitísima xente que está trasladándose cara ao xogo web, vamos chamarle así, porque de feito, se estades vendo a televisión, calquer día vos anuncian, pois, conéctate a este xogo, non sei dicir os nomes, pero sei que se anuncian. Entonces, conéctate a este xogo co teu navegador, só necesitas un navegador, vale? E iso está cambiando. E isto está cambiando tamén a plataforma de xogos. É dicir, moita xente está xogando con isto, vale? O mundo Android. O mundo Android é software libre. Iso quere dicir que ti tes acceso ao código, podes traducilo, podes ter. O problema que temos é que hasta o momento Google non traduciu de xeito nativo o software, vale? R si está disponibilizando teléfonos móviles, bueno, R non pon teléfonos móviles, non pon tablets, en outros dispositivos, si o pon en galego, pero o resto non. Por eso poñía aquí agora, Android en galego, Android en galego, que, mallando no Android, que é unha xente de unha página web, pois lanzou a idea de traducir Android ao galego. É dicir, ya un verollo, bueno, en galego, como se teñen posto outros software, como se ten posto OpenOffice, ou LibreOffice, ou Linux, os sabores Linux, o traballo basicamente con Linux, Ubuntu, se vos habla, pois está totalmente traducido ao galego. Eu, por exemplo, sempre uso exclusivamente software en galego. Bueno, está por un moi concreto, pero o uso común exclusivamente en galego. Por qué? Porque utilizo Ubuntu e todo o que necesita para o traballo diario xa o teño en galego. De acordo? Por qué? Porque nace unha nova xeración, que é onde temos as expectativas, é dicir, eu personalmente, é onde temos as expectativas postas para que se temos unha plataforma que cando o neno, nena, maior, pequeno, da igual, entre no dispositivo, xa teña, primeiramente, o dispositivo en galego, vale? Android. E despois por qué? Porque estaban a sair un lote, pero un lote, é dicir, se seguides un pouco a prensa tecnolóxica, vos atoparedes con que últimamente pois saíron Steam Consola, o Monge Consola, smartphones en xerais con Android, hai 50.000, é dicir, é moi difícil que te atopes agora que alguén che venda a cota de mercado de Windows Mobile de andar por 9%, e despois serán os que sempre queren el iPhone. iPhone esquecedemos, nunca vai ter en galego. É unha marca de definición deles, porque non lles interesa, son pijos, falando de plata, vale? Se queredes unha referencia moi clara, hai un libro que se chama O Bazaria Catedral, sobre o software libre, sobre a teoría de, digamos, nós somos bazar, e hai xente que quere ser catedral, vale? Entón, a xente de Apple, o Steve Jobs, e todo isto son catedrals, son xente moi exclusiva que quere que os seus dispositivos, todo eso, falen en idiomas exclusivos, vale? Falando en plata, vale? Eu outro día falaba dunha persoa, de calquer persoa, falando en plata, unha señora que é monxa, cisterciense, nun convento, e eu lle preguntaba por que utilizaba o galego en Armenteira, e me decía, pois, porque nós cando chegamos aquí, a xente do povo falaba todo Dios en galego, entre eles, e cando chegaba a xunta nosa, que pensábamos que teníamos elemento de poder cambiar o registro lingüístico e de pasar directamente tal, decía, eu non entendía eso, e pasamos a utilizar o galego no seu traballo tal. Pois aquí igual, pero ao revés, é dicir, todas estas grandes corporacións non teñen interese en que unha lingua minorizada como o galego forme parte da súa, tal. Os que queres, que os van vender un Mac alguna vez en galego. Por eso, eu sigo insistindo nesta aposta. Sobre todo porque SteamOS, esa primeira referencia que poño, é a última consola que ainda está en produción, ainda non saiu, eu creo que sairá para o 2014, se supón que vai ser unha bomba, vale? É dicir, vamos ter unha consola que vai funcionar con Android, onde se vai poder cargar xogos. Vai estar dedicada ao lecer. Mellor dito, non só ao lecer,
sino tamén metido como home cinema, etc. E aí non estamos falando de unha empresa relativamente pequena, Yankee, os Yankees sempre están poñendo acento en querer por diante, e é certo, neste caso sí que é. Entón, se nós, por exemplo, conseguísemos algo tan sinxelo, de feito, teñen aberto aínda o prazo para ser testers, eu estou intentando convencer a unha xente para facelo, se nós conseguíramos meter, por exemplo, o Baza en que SteamOS, que leva un Android detrás, estivese en galego, é unha batalla máis importante que andar facendo proselitismo e dicir, que gallego hai que poner nas tecnologías, non sei quanto. Non, por qué? Porque o crío, cando chegues no Nadal, podes regalar esa consola, e eso debe vir en galego. Me explico? É un cambio de visión e de tal alucinante. E vou explicar, por exemplo, o que pasou co Galeote. Eu non quero facer publicidade deste produto, que o fixen porque, basicamente, porque era unha prova de concepto, vale? Mais que irnos ao feito de facer un produto convencional para ocupar un espazo sectorial, como era lecer cantando en galego con tecnoloxía, era intentar probar se funcionaba, por lo menos era a miña idea. Despois, lógicamente, se agrupa máis xente e se crea un produto, pois xa vamos chamarlle comercial. E qual foi digamos, o que eu vin? Joder, pois que funciona, vale? Por qué? Porque tiñamos un produto que xa existía, como era o sin gestar de PlayStation, de Sony, puxemos un software que xa existía, Ultrastar Deluxe, software libre, nós collemos ese software, tiñamos un tipo, a Romero, que é músico, traca, ensamblounos ali as músicas que veis que facemos e puxemos a andar un proxecto, vale? Entón, sí que se pode facer, claro, pero non nos circuitos clásicos, por desgracia. Me gustaría a mí que os circuitos convencionais económicos pois tuvesen en conta o noso llamo, non técnicos, especial, vale? Por non é a miña opinión. E vou dicir, a vez me encanta, porque despois das referencias de sitios a donde podedes ir consultar, non, de referencias en galego, pois en Memoria Pixelada. Memoria Pixelada é a primeira página web que hai de xogos en galego. Perdón, feita en galego, porque xogos en galego ali dentro non hai, vale? Excepto o Galeoki e o da Wikillaga, porque deis aquí parte de información, e este chaval, eu non conozco, eu sei que o proxecto saíra de Galegolab, eu estou colaborando con Galegolab, non sei se conocedes. Galegolab é unha asociación que se parece o ano pasado, por exemplo, e se facían traballos de tecnoloxías e galego. E moi correctamente, o chaval dixo, joder, pero se este único que fixeron foi coller un software que xa existía e o enlataron e venden por 20 pavos, pois efectivamente. Nós enlatamos música en galego para cantar en karaoke, pero a idea era que se podía facer. E aí é onde vou, cando dixeches ti, canta juegos. Claro, eu dicía, claro, se isto fixemos, este chaval o puxo como referencia, dixo, coño, entón alguén pode facer un cantajuego, porque hai tecnoloxía para facelo. Me explico? Pero sempre cando teñamos unha cosa clara, temos que ir ao mundo do software libre. Porque no software convencional esquecedemos, vale? Referencias en galego. Tedes Memoria Pixelada, xa vos digo, aí hai unha página que poñen xogos en galego. Vale. Código Cero, que ten unha sección de xogos, e os arquivos da Mega. Alguén conoce os arquivos da Mega? Estes chavales me encantan. Estes chavales teñen toda a recuperaron todo o que se na televisión galega, as bolas, Z, xogos, todo metido aí. Eu falei unhas últimas con eles por uns cracks, todo de gratis ali teño, se queres ver. Vale, xa poñía antes, despois, as expectativas para o galego no mundo do digital, etc. Ben, e a onde vou? Eu entrei antes nun mundo convencional, non de xogos, plataformas, etc. Pero agora vou a un mundo que a mí me parece todavía millor, sobre todo cando dice que saiu hoxe. Vale, despois poño aí abaixo. Software para desenvolvemento de xogos. Vou facer, porque se non... Vale. Non só se pode xogar, tamén se poden crear xogos, vale? E aquí temos dúas ferramentas que algún mellor, se sois xente do sector de profesorado, tal, conoce que é o Edilim, para xerar
contidos educativos non? Sí, verdad? Ese utiliza tal. Pero outro que me fascina, que é o Scratch. Scratch é unha plataforma que desenvolveu o MIT, o Massachusetts Institute of Technology, para enseñarlle aos nenos a programar xogando. O sea, algo totalmente revolucionario, non? Pensades, bueno, pois, fixademos que non debe ser excesivamente complexo, porque Claudia, a filla de Isabel Vaquero, do Servicio de Normalización, fixo isto. 11 anos. Vamos a ver a Rosalía, por exemplo. Vale, podo. É que teño que facelo porque... Bueno, pois Claudia, que ten 11 anos, creou o seu xogo. Por suposto, en galego. A ver, vou dicirvos unha cousa. Non xoguei con eles, Hola. Esta é Rosalía de Castro. Dice de tal, nace no hospital de tal. Neste caso, unha presentación, pero realmente un xogo. Está feito con Scratch, que se basea na teoría de bloques. Para aprender a programar é unha secuencia lógica, ti enseñas aos nenos e as nenas a unha secuencia lógica, se fai isto, necesitas isto, tal, e crean xogos, presentacións, etc. Fixademos que tamén ten unha utilidade educativa, vale? Isto fixo unha nena de 11 anos. Entonces, aquí tamén podemos tirar. De feito, o Scratch, ahora, a ver se conseguimos sacar tanto o manual como o xogo en galego. Xa está traducido, en parte. Xa está traducido, porque queríamos ser máis global acabado, non? Tamén non quería deixar de pasar, esta é unha coleguinha miña, a páxina de Teresa, que é Teresa Mancebo, tal, e ela da clase no IES, en Arteixo, e resulta que na súa páxina web, ten unha páxina web que interactúan co alumnado, e lles enseña a facer xogos. Vale, se vades aí á súa páxina, pois veredes que eu seleccionei a categoría xogos, e lles enseña a facer os xogos aos críos. É dicir, que non só temos que ter na mente os xogos convencionais, senón que tamén hai posibilidade de que os nenos se formen aprendendo a facer xogos, vale? Ben, e isto comentaba porque esta é a noticia do día. Cando estaba falando do Scratch e de que Claudia fixe os xogos, pois resulta que me quero contar, que non podo subir máis, o equipo de Tecnorois, que falaste antes, gaña o premio do concurso da Axencia Espacial Europea de robots. Vale, que tedes vos? Que ten que ver os robots os xogos digitais, tal, bueno, pois iso é o que se está vendendo a día de hoxe nas tecnoloxías. É dicir, os novos xogos que se van a vender van ser xogos de creación, por exemplo, de robots. É dicir, eles fixeron con unha cosa que se chama Lego. Se algún de vos fostedes FP, porque eu estou para FP, aprendedes a programar con unha cosa que se chaman os Legos. Que son os Legos? Legos son esas cousas de montar, verdad? Bueno, pois para aprender a programar, tens que aprender xogando, montando Legos, robots que fan cousas. Que sube e baixa, que anda por unha parede, bueno, que anda por unha superficie lusa e se ten que parar, non sei que, bueno. Pois estes críos gañaron un concurso xogando. Vale? Porque de feito fixeron con Lego. Eu non estou seguro cal foi o software que utilizaron, vale? Pero diremos unha cousa. Pódese montar con Scratch, porque de feito Scratch está orientado ao traballo con Legos. Daremos conta? Entonces, vale, non temos a oportunidade de ir polo camiño convencional, pero si temos a oportunidade de buscar alternativas acabando tal. E son unha cousa máis que dixeches ti antes que me parece superimportante, unha cousa que nunca se ten en conta, nunca se ten en conta, se ten moi pouco en conta no tema da organización e concretamente nas tecnoloxías, a diversidade funcional. A diversidade funcional non hai absolutamente nada de software en galego para a xente con diversidade funcional.
Si houve un intento durante o bipartito, non sei, porque eu estive colaborando ca xente de Geprodis, non sei se sabes, bueno, Geprodis xa apareceu como asociación, e había intentos, tal. Si vamos a xogos relacionados con persoas que teñen diversidade funcional, se a situación é mala, digamos, para o total da sociedade, a grupos específicos poboacionais é nulo. E ten en conta que en Galiza debe haber unhas 100.000 persoas con diversidade funcional, lo que sexa, Bueno, ya acabé xa. Muy bien, muchas gracias. Disculpas a ti e o resto dos membros da mesa por apurarnos nas súas intervencións, pero que se nos bota o tempo encima. Grazas, Xavier. Ben, pois damos de paso, sen solución de continuidade, a SES. SES, como dicía o outro, non necesita presentación porque é impresentable, non? Bueno, estamos moi contentos de tela hoxe con nós. A verdade é que nos vai agasallar ao final da xornada con un compañeiro dela un mini concerto nesta mesma sala. E, aproveitando a circunstancia, acollemos pois, con moito prazer a súa xenerosa oferta de participar nesta mesa que versa sobre manifestacións culturais que ligan de Cere Galego. Como ela xa ten unha media, curta, longa, depende como vexamos, trayectoria no medio da música moi comprometida coa lingua, mesmo con ser muller, non? Algo que la defende con vehemencia, parece-nos lo máis oportuno que estivera con nós. Personalmente, eu e outras persoas que estades aquí nesta sala tivemos ocasión de escoitada hai moi pouco tempo na presentación do seu último disco nos Xardíns da Deputación, a ver que non me sale, co xenio destrozado. Podemos disfrutar da súa enerxía sobre o escenario, seguro que nos vai transmitir tanto no concerto como agora esa enerxía tamén. Sedes moitas gracias. Bueno, vamos a ser hiper breve, porque así vos podedes preguntar o que queirades. Se non me preguntades nada a min, xa deu por sentado que realmente era mellor que fose breve. Bueno, eu simplemente, realmente o que eu podo aportar non é como eles, non é unha perspectiva persoal sobre a relación entre a música galega ou a música en galego entre a música e o galego, non? Eu diferouño da música tradicional, me criei nese ámbito e nese ámbito traballei moito tempo e sigo traballando dando clases de música tradicional e de baile tradicional. Eu, por exemplo, non comparto a idea do meu compañeiro de que no caso da música en concreto, non? A normalización cultural leve consigo unha normalización lingüística necesariamente. Eu creo que no mundo da música tradicional, eu veño do mundo da música tradicional, eu criei-me na Coruña, nunha cidade onde, bueno, falar galego sendo un adolescente colea un sufrimento importante, e tens que estar moi seguro do que queres facer e sobre todo se eres tía, non? Porque se a ninguén lle queda ben o galego na boca en Coruña, unha tía moitísimo menos. Entón, eu fixe música tradicional toda a vida. O número de galego falantes dentro do ámbito da música tradicional é exactamente o mesmo que no resto dos ámbitos, que é anecdótico. A música tradicional, a diferencia entre a música tradicional e, digamos, a música universal feita en galego, que a música tradicional faise en galego, porque a música tradicional galega faise en galego. E ainda así, vemos que non o 90% dos grupos de música tradicional das asociacións, o 90% dos grupos de música tradicional do país que viven deso, fan a metade das letras en español, aludindo á legitimación da tradición, non? Que tradicionalmente se le corta el clítoris a las mujeres e non por eso. Non? Que tradicionalmente a tradición legitima demasiadas cousas. Non creo que sexa para nada a dignificación da cultura tradicional neste caso a que axuda a normalización da lingua, porque ademais normalmente o tratamento da cultura tradicional galega é un tratamento museístico totalmente, dentro do ámbito do baile tradicional sigues utilizando, parece que non existe tradición sin esa museización, non? Sin esa contextualización histórica. Eu cando vou a de foliada un día
non me poño refaixo e os zocos e vou a Crechas a cantar de refaixo de zocos. Iso non é así. O folclore é unha manifestación espontánea que nace do povo para o divertimento do povo e que non debería morrer, e se non debe morrer debe adaptarse ao que somos agora mesmo, que é o que somos, o que estamos aquí vestidos como estamos. Eu creo que si hai un ámbito que axudou a normalización, sobre todo no ámbito onde máis importa, eu creo que aí me parece super importante que é a infancia, foi a música non tradicional feita en galego. Eu son da xeración Xamarín, e a xeración Xamarín aprendiu que facer rock and roll en gallego non era ninguna vergonza, que facer rock and roll en gallego estaba guai, molaba, non? E sobre todo ensinounos a min ensinoume unha cousa, personalmente, non? E é que asistimos, no rollo da música tamén, creo que existe demasiado localismo dentro da música galega, non? E que a música, non se hace música en gallego, non, o sea, fai música en gallego ni se fai en español, vamos a ver, ti vas a ver agora a Madrid un grupo de blues, e eu xo con a vida que se hai 20 concertos agora mesmo en Madrid esta noite, 19 están en inglés, 19, o sea, e o que está en español, deciden un grupo de blues en español, e me plan, facía rock and roll en español, ou Fito Cabrales, ou Rosario, pero que hai tres persoas, despois, hai determinados xéneros que non hai en español, hai grandes grupos de funk no Estado español, pero son en inglés, grandes grupos de soul, pero son en inglés, Fridonia é famoso en toda Europa, pero é en inglés, os Sweet Bandas cantan en inglés, e así todos crecen. Isto non é unha cuestión de Galicia, isto é unha cuestión dunha hegemonía lingüística e cultural anglosaxona que opera en absolutamente todo o mundo e que en absolutamente en todos os países europeos está facendo música en inglés. Como? Pois como se habla en inglés, sobre todo aquí, que é moi mal, non? Claro, outro día, por exemplo, unha vez en YouTube, e non é por facer en plan mofa, que claro que a vou facer, non? Pero claro, ti asistes a cousas como nos concertos. Bueno, le dedico esta canción a mi madre e tal. I'm just trying to strong heart. Hostia, non entendí. Non, nin a primeira palabra, de verdad. O sea, nin a primeira palabra, claro. Un proceso de composición para min require o coñecemento da lingua que estás utilizando. Aquí, eu contemplo en galego ou en español, porque supoño que a miña entende perfectamente o español, pero que ninguna desas linguas é a que se utiliza. Utilízase o inglés. Unha lingua na que prácticamente o 80% ou 85% dos grupos que utilizan non teñen competencia. Non teñen competencia para ter unha conversa de ascensor, de e-training ou non. Sabes? De esto, non de, sabes, de ir ao Parlamento inglés a defender nada. En ese ámbito onde nos estamos movendo os músicos galegos, nun ámbito onde ademais de ter que loitar con unha imaxe anglosaxona da que ninguén pode competir, ademais ti loitas desde a minoría, pero aí sí que lanzo un rollo a favor, e é certo. No caso do galego, é un arma de dobre filo, porque por un lado o galego é unha lingua minorizada e minoritaria, pero por outro lado, precisamente por iso, existe unha ligación emocional ca lingua brutal, e un orgullo e unha rebeldía entre as persoas que a utilizan brutal, e iso é así. E iso fai que persoas como a mí, que non teñen prácticamente talento, poidamos vivir desto. Pero de todo é que é verdad. Non, é certo, é dicir, pero por qué? Porque eu sempre digo unha cousa, a peña que se ponga a facer música en inglés queren ser os Ramones, non? Hai tíos que queren ser os Ramones ou que queren ser, non sei exactamente ben, collen as camisetas, ponen as sus movidas, sus guitarras, sus rollos, e eu aí canto un tema que, bueno, o inglés que teñendo estaba de que porque eu xo como a vida que as metades, a máis os ves chegar, xa sabes que en inglés sobresaliente non sacaban, nin en outras asignaturas tampouco. No, entonces, claro, ti dis, hostia, mal, no? Lo vexo mal, pero que ti dis, no, tío, non te confundas. O sea, se ti queres ser como Ramones non es ti, como Ramones son eu. Porque os Ramones eran tipos que falaban inglés, que realmente falaban inglés, que a súa lingua eran tíos que non pretendían absolutamente nada, non pretendían ser máis do que eran, colleron unha guitarra para cantar como cantaban e tocar como tocaban, que tamén, pero chegaron a ser os Ramones, na lingua que eles falaban, é dicer, sin ningún tipo de complexo, ningún tipo de preconceito, non só contra a túa lingua, senón contra o que ti és, non? E eu creo que se nós, neste caso eu, grupos como La Matumbá, e grupos como... Quito aquí, se non vos importa o folclore tradicional, porque vai inherente a utilización da lingua, non? Marful, non sei, moitísimos outros,
Rusia, Terbutalina, que están pegando ahora mismo, son para mí os novos sinistros total en galego, ¿no? Se eses grupos pegaron, só podían pegar cantando en galego, pero non polo galego en si mesmo, sino porque só podían pegar como pegaron sendo eles mesmos, que eu creo que é a única maneira de despuntar na música actualmente, a non ser dun xeito moi efímero, ¿no? Que non quer dicir que nos non vayamos a, por suposto, a estar aquí 2 anos, ¿no? Pero é ese. E considero que todas as persoas, bueno, e isto non é mal, ni muchísimo menos, eu creo que considero que na nosa lingua podes facer música exactamente igual que nos das linguas, exactamente igual. Pero ademais non xogamos con unha baza, e é que se o faz sendo ti mesmo, é cando vas a triunfar. E iso non o dixo eu, iso está a hora do día, porque eu coñezo a 1000 persoas que falan galego e cantan en inglés e non venden unha entrada, non a venden. E isto é así, e tocan, que cajan por min e por a metade dos que facemos música en galego, pero a única diferencia, non da é que hai grandes instrumentistas e grandes vocalistas, pero a única diferencia é que nós somos nós, non? E eu sempre dixo unha cosa nos concertos, que vou dicir aquí a modo de resolución, é que a autonegación non leva a ningún sitio, e na arte moitísimo menos, porque a arte é a expresión da túa propia identidade, dos teus sentimentos, e se non son reais non interesan, e que eu prefiro ser merda que ouro falso, porque o que ouro falso non se fai nada, que a merda estércase e agora unha cosa por aí. Nada máis. Moi amables os 4 membros desta mesa que me acompañan aquí e que expuxeron os seus puntos de vista a beneficio deste público que temos aquí, ávido de intervir. Esas mans, por favor. Alguén quere tomar a palabra para... Sí, xusto. Sí, eu quería preguntaros unha cousa realmente aos 4, porque dá unha sensación de que unha cousa, un punto que de unha forma ou de todos tocastes, é o problema da visibilidade, non? A visibilidade do produto, vamos chamar cultural, en xeral, en galego. Entón, ao final, é certo que hai pouca oferta, en moitos casos hai pouca oferta, pero se cadra, o nodo que non somos capaces de pasar é como facer chegar esa oferta existente a máis alá do, chamalle círculo de iniciados, do gueto, dos preocupados. Entón, primeiro, supoño que solucionan a tedes, porque senón o problema non existiría. Pero, bueno, gostaría de escutar unha reflexión sobre eso. En relación ao último que dixo SES, tamén como, no caso da música, etc., esa barreira de visibilidade, nun momento determinado da historia galega, os medios de comunicación públicos foron un elemento fundamental, non? Houve unha xeración de adolescentes galegos que coñecemos o rock en galego a través de videoclips na televisión galega. É certo que o panorama tampouco era o mesmo, había 3 cadeas ou 4, e agora hai 35 na TDT. Pero, eso por un lado, o papel que credes que podían xogar os medios de comunicación públicos no noso contexto, é como vedes o problema da visibilidade e algunhas fórmulas que nos poidan ocorrer para resolver o problema ou para minimizar o problema. Calquera de vos. Calquera? Bueno, no ámbito da música, os medios de comunicación son os que sustentan absolutamente todo. E é básico, por suposto, a cobertura que dan os medios de comunicación e, de feito, non só é básico a hora de expandir o que se fai, sino a hora de ensinar que se debe facer, digamos. E eu creo que o que conseguiu a xeración xa pasar. Pero non eu como galego falante, que tamén. Eu como música son froito desa xeración. Como música. A perpetuación, é dicir, o ensinar co exemplo. Porque nós vimos que se podía facer música en galego. E que se ofrecía tamén. Ademais, coa actitud de pan, o sea, se ti queres el pan, fala galego, sabes o que se transmitía, e iso é o que les transmitía, que realmente esta actitud de rebelde, de contestataria, de non comungar con que nos pisasen como povo, con que nos pisasen como falantes dunha lingua minorizada, é eso, e senón o churras dos herdeiros da cruz, e eso é así. E non nos ensinou a música tradicional, que eu adoro, por certo, e que eu fago e que me encanta, ningún lugar. Eso non nos ensinou lá. Eso ensinou os herdeiros da cruz, os
Os Vimos do Monte, que ademais axudaron moito, e eso sí que, aí, por exemplo, eso sí que axudou a dignificación e ao orgullo de, por exemplo, do ámbito rural. Cancións como Vimos do Monte, todos xogamos o fútbol con pedras, e todas esas cousas que nós escoitábamos, e que agora non teñen. E que cousas, só quero decir unha cousas como que casualmente se traduzan os debuxos que, como Shin-chan, os debuxos que máis pegan, agora estén empezando a falar en español, que ademais rechinan os oídos, na TVG2 non son feitos isolados, iso é porque eles saben, pero está claro, os meus medios dominan o mundo. Mira, se me permites, eu fundamentalmente o que opino é que falta un proxecto de país. Ainda existindo tal proxecto de país, creo que efectivamente no mundo que corren, pois o problema da visibilidade que estás dicindo ti, o problema de logo de levar adiante proxectos como os que aquí se describen, pois ainda nese caso é complexo. E é complexo polo mundo que nós. O perigo de participar nunha mesa redonda como esta é que o tempo é tan reducido que realmente corres o perigo de deixar malas sensacións, ou sensacións erróneas. E deixadme aclarar que non pretendemos recuperar o xogo tradicional porque sí, non pretendemos partir do xogo tradicional, digo polo que partir do xogo tradicional para incorporarlo justamente aos nosos días. E incorporar aos nosos días implica as novas tecnologías, implica os medios de comunicación. Nos temos pensado eternamente, por exemplo, en chegar á televisión de Galicia con un programa que sería máis ou menos mimético dun da RTP portuguesa, os xogos e os homens, por exemplo. Implica todo iso. Non quero eu deixar a sensación, se esa foi a decir, non ten sentido volver ao pasado porque sí. Agora ben, para camiñar polo mundo adiante, obviamente necesitamos un colchón. Posiblemente a xente dos grupos folclóricos, en algúns lugares, fala español, se expresa español, justamente por un concepto absolutamente pejorativo do que significa folclore, que significa o saber do povo. Realmente con illotes non se pode camiñar, ten que existir un proxecto do país. Entón, se existise o proxecto do país, claro, había uns algo máis de independentistas, eso para empezar, non? Pero se existise ese proxecto... Que non é malo. Non é malo. Eu son. Eu tamén. Había uns algo máis de independentistas a ver que sucedía, pero quero decir que se cadra esas persoas que falan español mentre bailan a muñeira, pois igual tiñan outra conciencia de... Eu non teño, evidentemente, a solución, simplemente creo que o que podemos facer é seguir facendo. O que falaba, fan falta moitos referentes, moitos modelos, o dixen antes, ese é o que penso, fai falta xente que caras coñecidas que cheguen a xente, e cada un no seu ámbito seguir traballando e crendo no que facemos, non sei máis que dicir, non teño nin idea de cal é a solución de chegar a máis xente. Tampouco se trata de, con tal de que eu xa que me dou por satisfeita con que a quen chego, pois lle sirva, claro, lle sirva de algo, non? A min, pois, se estas 30 persoas que hoxe se apuntaron aquí creen no galego e creen nas posibilidades que temos como país, como terra, como coa nosa lingua e coa nosa cultura, pois, xa son 20 sementes por aí plantando. Entón, eu creo que o que temos é que facer, vivir e respirar en galego. Esa é a miña opinión. Medios de comunicación, como non nos teñas, normal. Básicamente, nós no proxecto galego vivimos no proxecto no hospital. Non tes pasta, nós, 0,000 euros, non tínhamos nada. E foron os propios medios de comunicación os que crearon o produto, o sea, a comunicación que haga fora. Por qué? Básicamente, porque chegas ao Culturgal, está ali unha persoa que forma parte dun medio de comunicación determinado, que ten moita difusión, teóricamente, o saca el, e despois atopaste con 7, 8, 9, 10 comunicacións entre Radio Galega, Televisión Galega, xornais, contraportadas no país, etc. Chamolles a atención.
Eso demostra que se tes os medios de comunicación vas a funcionar. E eso, falando antes aquí do tema dos prexuizos, vou poñer un exemplo moi fácil que non é da cultura galega, non fala de nada, que é o tema lingua e prexuizos, linguas dominantes, Ricky Martin e Chayanne, todo o mundo coñecedes, verdad? De onde son? Puertorriqueños os dous, vale? En que cantan? No? Vamos a ver. Ricky Martin e Chayanne son dos tipos de Puerto Rico. Ricky Martin, a día de hoxe, prácticamente canta todo en inglés. Chayanne nunca cantou en inglés. Preguntadelle a Chayanne por que nunca cantou en inglés. Fixades, os prexuizos tamén chegan ás linguas de poder, o que supostamente teñen un preconcepto de lingua de poder. Vale? Pero que a música é só unha lingua de poder. Sí, efectivamente, claro. Non hai máis. Pero podo poñer un vídeo? Moi rápido, a ver se me carga. É un vídeo que teño eu que sempre lle ensino a todo o mundo. A ver se me toco, é que un perdón, Pois non estou a palabra. Es que me encanta, este vídeo me encanta. É que teño que buscar porque non tiña preparado. Non sei que opinar neste. Bueno, é que é boísimo, vale? Dura un poquinho, a ver se non... Aquí está. Perico Ripiao, o Perico Ripiao é unha formación musical en Latinoamérica e isto é unha película, vale? Podes ver o que dice aquí esta película, un calaco de película. Espera. Espera, disculpa. Aunque yo no sé qué fue. Disculpa, ¿eh? Podes facer el volumen? Sí, pero de que... Este é aquí, ¿verdad? Aquí atrás... Se yo así. Ahora, mi hermano, el problema voy a tener yo con el hijo mío. ¿Qué pasó? Bueno, yo digo hijo, aunque yo no sé qué fue lo que la mujer mía parió, porque yo la dejé embarazada y ella se fue por Miami, ¿tú entiendes? Embarazada. Y yo a luz allá, cuando vino el muchacho no hablé español. Ahora, total, ¿cuál es mi preocupación? Si no habla español, mejor. Porque ¿para qué sirve el español? El español nada más sirve para pedir. Lo que hay que hablar es inglés, mi hermano. Inglés es lo que hay que hablar. Yo me imagino, yo llegando donde el hijo mío, de una vez que lo vea, le digo, allá en Miami, hello, son. I am your father. Remember me? Pero tú pareces un imperialista. Tú hablas como los yankees. ¿Dónde tú aprendiste inglés? Por correspondencia, ¿verdad? ¿Qué os parece? Cerrada eso aquí. Pero además, no me caso, te digo, no noso caso, eu creo que nós estamos facendo música, estamos viendo a música por facer a nada. Sí, realmente de acordo. No noso caso é así. Realmente de acordo. E no meu en concreto, totalmente, porque eu non viviría se fixese blues ou rock and roll en inglés, porque a pesar de todo, a pesar de que existe esta hegemonía lingüística, a pesar de que isto é un exemplo paradigmático, a pesar de todo, a xente sigue querendo entender o que escoita. Iso é así. E sigue querendo cantar, porque ti ves moitas veces nos concertos, vos podes supoñer que chega un momento que cantas unha canción 160 veces. Home, estás no concerto, estás guai, porque está todo o mundo tal, pero realmente esa é a adrenalina que che dá a ti, que a xente ves que a xente quere cantar, esas cancións son deles. Iso pasa a mí, que eu máis que cantando son un consumidor de música, eu vou a un concerto, eu vou a ver a Sabina, que me gusta moito Sabina, e a mí se lle gusta cantar que a melancolía ou non, me dá pena, o sea, canta xa, che pague entrar porque queremos cantar todos. E iso vexo nos concertos, todos nós cambiamos os diplomáticos, ou a cantar nordés e todas as ou eu quero ser jaiteiro e todas estas cousas. Por qué? Por que triunfaron aquí todos eles ou por que nós ahora mesmo estamos tocando, aparte de que poidas tocar ben ou mal? Porque a xente te entende e porque a xente quere entender o que escoita. Que conste que só vou dicir unha cousa, e isto non o digo ni moitísimo menos por presumir, pero
para tirar abaixo, nós estivemos tocando aí pouco no Festival da Luz e tocamos con un grupo que nos gusta moito, que é Fito Principales, e xusto antes de tocar eles tocamos nós no escenario de Frotes, no escenario pequeno. E o seu manager vius, a mí gusta moito, son guitarrista e os meus guitarristas favoritos, e uns tipos que fan xiras por todo o mundo, que están fartos de escritar, teñen tocar ademais o que tocamos nós, que non deixan de ser o mismo, rock and roll, rock and blues. Viñeron a xunto nosa, e dixen, hostia, como sonaban os sonados de cojar? Eu non entendía na puta mierda de que decías, digo a verdad, isto que nos dixo Carlos Gaya, e o Fito e o Sulmán, e hostia, tío, viñeron a noso camiño, hostia, pero soniste cojones, aí, poderoso, hostia, moi ben, Eu falo con todos os patricianos e que decía, hostia, peña se reía, peña ser gracioso, pero non entendía nada, decía, eu non entendía nada, pero sonades moi ben, vostedes que vir a tocar Madrid, non dixemos. Claro, joder, ti dices eso, claro, eles te van a decir, bueno, esa mesma semana chamounos o seu manager e dixonos, nun sitio onde hai que ter moitos padriños para ir tocar, moitos padriños, porque non demandas de todo o mundo, que é o viño, que é un festival no que hai un proceso de selección e te llaman, has de usted escogido para tocar. Ese pavo chamou e dixo, ese mismo mércoles, mira, quero aquí a sexta este día. Non teño nin idea de en que fala, non teño nin idea de nada deso, pero non me importa. A mí non me cerrou ninguna porta neste caso, isto non o conto en absoluto para nada, sabes? Simplemente ese rollo de cerrase nas portas por cantar en galego, iso é mentira, pero que iso é unha mentira como un templo. Ahora, se a tua actitude cando te subes ao escenario é de que estás avergonzado do que faz ou de que non estás tan orgulloso como se estuveras facendo noutra lingua, evidentemente ese é o teu problema, che, e iso vai se transmitir, porque se ti non tes ángel non podes ir a donar un camión, e se non tes paixón non podes transmitir. E se ti non estás orgulloso de que ese non o faz, non me interesa, eso é o que eu creo, e iso por lo que eu creo que pegou toda esta xente. Pero a miña lingua, que tamén doime, se xo dixo doime como miña nai que é, para min, a miña lingua non te cerra portas a ninguén, a mí por menos non me esterrou, a mí o único que fixo foi a veces. Eso quero que te quede moi claro. Oye, en que lengua cantaban Víctor Ruiz y Big Mama? Big Mama Thornton? No, Big Mama y Víctor Ruiz, un grupo catalán. Ah, non sei, pensé que era Big Mama Thornton, pero ¿No lo conoces? No. Cantaban en castellano, cantaban blues en catalán y cantaban blues en inglés. Es decir, era música simplemente. Es lo que tú estás planteando. Pero, joder, cantos... No, vou facer o proceso ao contrario, porque te decir unha cousa. Si cantar un idioma non che cerra portas, que iso vai depender da condición que teñas, ou que sexa, sí que é certo que se prohíbe cantar en certos idiomas. Eu poño un exemplo moi fácil. No franquismo había nos bares letreiros que poñían se prohíbe cantar. Por qué? En que se cantaban nos bares galegos? En bielorruso. Entonces, non estamos falando de que se tal, decir, todo de acordo de que non se che cerran portas, pero sí que se cerran portas, O sea, vamos a decirlo de lado a lado, é unha barbaridade, pero para situar. Joder, pero a mí non me vai contratar o PP tan obvio como que arrasen de precio, non la vai a contratar a Izquierda Unida, joder. Un día a lo mejor te sorprende. Un día te sorprende. Ti recordate unha cousa que a campaña do PP utilizou unha banda sonora de fora de... No, que va? De como se chama? De... Joder. O sobrinho de Chavarán, de Manu Chao. A campaña. De Asturias, sí, tú te ríes, pero certo. O PP utilizou durante unha campaña electoral unha tal que son anti... O sea, non te sorprendas. Non, o que estou referindo, políticamente falando, sí. Vamos a ver, o franquismo está aí. Joder, moi decirlo... Pero os grupos agora mesmo non están... Vamos a ver, os grupos agora mesmo non están vivindo a subvención. Agora mesmo non están vivindo de que ninguén os contrate, porque agora mesmo non hai cartos para a música, ninguén está vivindo deso. Aquí a xente agora mesmo está vivindo desde a xente lle compra entrada ou non lle compra entrada. E isto é así. Pero se cantan en galego, se cantan outros idiomas, En todos os idiomas do mundo. É que o galego é igual que os demais. Pero vamos a ver, o que estou dicindo sempre unha cousa. Igual que ti non se chaman a cerrar as portas por cantar en galego, que eso é algo que sempre neguei, e negarei, e me cansarei de repetilo. E outra cousa é que sí que haxa un rebufo e un sustrato político que vai intentar facelo. Vale?
si se sacou o xabarín, vamos a ver, poniendo ben claro, e ademais coa participación de xente supostamente galego falante, tal. Cando se sacou Sinchan en galego, na televisión, na parrilla, na grella, porque certas persoas decidiron que aquelo atentaba contra non sei que, contra os valores non sei que, non sei cuánto, vale? Sin ter en conta que era o último recurso que quedaba na telegaita de un programa en galego da xeración xabarín, vale? Será o lastre que quedaba. E, joder, foi a excusa perfecta, perfecto tal, en arrancar o último que quedaba. É dicir, e está moi ben, a xente vive dos concertos, vale, moi ben, iso non vamos negar, eu non estou negando para nada. É dicir, pero tamén, eu si quero chegar aos nenos e as nenas do país, no audiovisual, cantos como se chama, series en galego hai de debuxos animados? Que se fixeran en galego, aquí onde dá igual que se fixeran en Bielorrusia ou no Quebec, pero como lingua vehicular inicial o galego. Dicime unha. É dicir, se non estás unido de comunicación, claro. Non, eu só quería decir que a mí, eu estou de acordo contigo, estou de acordo tamén con ela, porque eu é que creo que a mí o galego, por exemplo, me abre portas, porque eu teño unha clientela que me demanda gallando porque sabe como falamos, como traballamos, quen somos, me pechará outras, pois seguramente, pero tamén é certo que me permite traballar como a mí me gusta, non sei, apostando por que quero facer. Eu creo que realmente somos uns privilexiados de ter nacido aquí, de poder ter eso, dúas linguas, de as variantes dialectais, que a mí me parece que é outras cosas que a mí máis me apasiona, encantame escoitar a xente e intentar saber de onde é, para mí é un xoco que tamén, non sei, ese tipo de cousas. Eu vou poñer unha cousa, eu só vou poñer aquí unha foto que eu e logo un vídeo pequeno, non sei, supoño que te lo vou acabar, non? Vale, non, eu só quería poñer unha foto, bueno, non sei se queda, poño ao final, bueno, a foto é simplemente que recollíase un pouco que son unhas pintadas que hai ali no Instituto de Bertamiráns que fixeron os rapaces, foi unhas fotografías atrás, e nada, hai unha que a mí me encantou, bueno, como que a mí a que me gusta é esta, eu non escollín nacer en Galicia, simplemente tive sorte, non? Identifícome totalmente, síntome afortunada. Non sei, tiña un vídeo para rematar, pero non sei se vai alguén intervir. Sí, seguimos rematar a cousa, mesmo que decir unha cousa, como a parvada, pero a mí non está parvada. E, efectivamente, ocorréseme por que estaba recida, que o galego a resposta, de que nunca renunciaste a iso, e daba a sensación de que moitas veces estamos creando dos mundos diferentes en Galicia, e eso é moi jodida. E os dos mundos diferentes hai que encontrarles puntos de encontro. Pero que tampouco dixen que abre portas, dixen que non necesariamente. A mí abriu. Correcto. A mí no meu ámbito. Pero ti dixeste, por exemplo, que seguramente se podemos dar a razón que propiamente contrataría, ainda que hai moitas sorpresas. Iso tamén é indicativo de que, ao mellor... Bueno, no meu caso, se fechar un concerto meu e escritaches a verdade que sale pola miña boca, seguro que... Pero, igual, me interesa captar xente nova e cosas por el estilo. Bueno, desde o máximo punto de vista, ese é un perigo evidente. E iso nos vemos polo mundo adiante, porque hai cousas moi pintorescas por aí adiante. Desde logo, lugares colectivos, aldeas, vilas e cidades que é moi difícil, que nos vemos que é moi difícil captar para a causa galega. Está claro, pero bueno, que non, por eso temos que saber facer. Eu creo que só unha cosa, perdón, porque estou alargando, pero hai unha frase que dixeron que é a mellor frase, eu creo que dixeron nunca, que te vi e me gustaste mucho. Me gustaste mucho, sabes por que me gustaste? Porque cantas en gallego e non se nota. ¿No? Claro, que pasa? Esta historia, esa actitude, moitas veces temos unha actitude que eu creo que é certo que o auditorio descodifica como unha actitude adoctrinada.
E eu creo que a actitude realmente que trascende e que fai e que influi é a actitude natural. Cando ti realmente se nota que estás dicindo, que estás dicindo, que estás falando, que estás falando, que estás cantando, na lingua que estás cantando, que che sai é nada máis, non? Porque a mí realmente, digos a verdade, encantaríame que todo o mundo pensase exactamente como a mí. Como todo o mundo, non? Encantaría que todo o mundo, bueno, nas cousas importantes, como que eu son igual que a ti, como que a minha lingua igual que a túa, como que da igual o teu color, etc. Exactamente, nesa cuestión. Pero realmente, eu cando canto no escenario non estou pensando en que pensan as persoas que hai abaixo. De feito, hai moitísimas persoas que me vienen a pedir que se señor isto e es ai, de verdade, me encantas, pero aunque cantas en gallego me gustas igual. O sea, quero decir, moitísimos perfis que ti dirías, ostra, pero como esta muller, non? Ou, para descansa, non salía Mérez un día que me veu no concello e dixe, me encanta esta chica, me encanta. Claro, ti dices, pero si estou cantando para que os murais todos, non? Vosotros, en general, e o que ti representas. Pero a ella le encantó. E isto pasa moitísimo, porque a xente escoita a música e hai unha porcentaxe grandísima de peña que escoita a música, que realmente lle dá igual que labres que che pase con os carritos do Carrefour, que te vayas para a izquierda ou que te vayas para a derecha, moitísimas outras personas, porque ao final tantas persoas escoitaban Juan Pardo sin ser de dereitas, non? Ni nada por estilo, simplemente tenía un ritmillo e eso. E supoño que a mí me pasa o mismo. Cando canto, cantas veces os nenos, cantando menos español falantes, persoas español falantes, e non escoitan o que dis, e moitas veces compran o disco, aínda que penses como pensas, non porque penses como pensas, non, aínda que penses como pensas. No, e eu creo que por esa actitude natural que te sigue, les respetan como ti penses, bueno, pobres, joven, rebelde, non? Eu que sei. Claro, eles respetan que ti penses como pensas, pero ven que ti es eso que eles están vendo, que ti realmente non estás facendo un meeting. Sabes que eso sí que é algo que a mí me molesta moito que me digan a mí que eu non fago meeting, porque eu non me identifico con ningún acrónimo que existe nesta comunidade autónoma. Non me represento con ningún pide o que eu quero para mí e para o meu país. Entonces, non fago meetings, simplemente digo que penso que hoxe xa está criminalizadísimo, hoxe no escenario muitísimo máis. E creo que esa é a actitude que desde a arte se debería ter, e creo que é a actitude que tiveron sempre os nosos poetas, os nosos literatos e os músicos, sobre todo, para mí, os mellores, que non son nunca os máis laureados, nin os que máis cartos gañaron todos eses músicos, como os herdeiros da Cruz, como os diplomáticos de Monte Alto, como Ruxe e todos eses grupos que, independentemente de que cantidad de alcohol inxerisen ou non despois ou antes dos concertos, foi peña que viviu por e para a lingua galega, por e para a música galega e moitas veces sin vivir a música, vivindo, o sea, pagando casi os concertos. E non todas esas persoas que gañaron moitísimos cartos e que siguen gañando moitísimos cartos dentro da música galega e que non axudan para nada a nosa lingua e si fan mítines no escenario, pero nada máis que no escenario. Moi ben, moi ben. Son as 7:05, vamos un pouco máis de tempo. Antes de ver o vídeo, había unha man levantada con pregunta ou comentario pendente? Non? Pois se vos parece que como xa vamos o tempo vencido, poñemos un vídeo de remate e tomámonos un descanso. Sí. Nada, o vídeo é unha cousa así, que é un proxecto que ten un capaz que coñezo que fai vídeos musicais caseiros, en galego sempre, traballa sobre todo con rapaces que están aí abertos para que os que chamase Paco Nogueiras. Isto como recolle así, bueno, para o galego, e se va, podedes empezar a sala de paso. Non sei como é a música. Qué bonito poder vivir
Nada máis que agradecer a Paco, a Sés, a Ana, a Xavier, a súa presenza, a súa xenerosidade para con nós neste día, nesta tarde gris outonal. Imos tomarnos un descanso ata as 7:30. Sí, sobre as 7:30. Volvemos a ver. Descanso tamén moi asinaturas. Sí, dime que asinedes en canto saiades do local. O sello entra, vai quedar por aquí colocado. Estará por aquí, na mesa. Nada máis, moitas grazas, e vémonos agora.
Bueno, pero...